Boa tarde. Hola, boa tarde a todos. Hola, boas tardes a todos e a todos. Hola. Hola, boa tarde a todos e a todos. Bueno, como xe temos bastante público no pleno, o que lle pido, por favor, é que manteñan un poquinho en silencio para poder sacar todos os temas adiante. Benvido aos veciños e veciñas de Boiro a este pleno. Vamos a dar comenzo ao pleno ordinario en primeira convocatoria do 27 de abril do 2023 ás 20 horas. O primer punto do orden do día é o expediente 2006/2023, declaración institucional para o mantemento do xulgado de violencia de xénero do Partido Judicial de Ribeira. Bueno, se lles parece, en vez de ler todo, como todos teñen aí xa unha copia, está firmado por todos os portavoces, o que vou a ler o... Sí. ¿Modificó ese al final? No, está tal cual. ¿Lo mandasteis vosotros o porque vosotros mandasteis una señalidad? Sí. ¿Eso lo quitaste? Sí. Hicimos una propuesta, la propuesta no salió adelante y está tal cual la mandaron ahí. Bueno, entonces, nada, en vez de ler todo, pues non nos vai dar tempo a tratar todos os puntos do orden do día. Bueno, pois a declaración institucional do Concello de Boiro de mantemento do xulgado de violencia de xénero do Partido Judicial de Ribeira no municipio de Ribeira. Bueno, a exposición de motivos, pois o obvio. E, bueno, o punto é solicitar a todas as administracións públicas e organismos competentes na materia o mantemento da competencia xurisdiccional en materia de violencia de xénero no ámbito territorial do Partido Judicial de Ribeira a favor do xulgado mixto número 3 desta cidade. Se les parece, pasamos á votación deste punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 17 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto número 1. Sí. Simplemente quería, si o ve posible, adiantar o último punto que ven falando do conflito da Mexilla. Máis que nada, como é un pleno algo largo, non quería que quedara fora de hoxe, que se esperara o siguiente pleno, e que mostráramos xa todos a opinión, que seguro que é favorable. Gustaríame que fora, se pode ser, xa ao principio do pleno. Me parece razonable, están todos de acordo, sí. Pois entonces o que vamos a facer é pasar ao punto número 12 do orden do día, que é o expediente 2004/2023, moción do Grupo Municipal do PSG-PSOE sobre o conflito da Mexilla e apoio ao sector bateiro. Entón vamos a tratar este punto número 12, no punto número 2, polo cal vamos a empezar os turnos de intervención. Primer turno de intervención. ¿No? Sí, pois ten a palabra a señora Raquel Suárez. Moi boa tarde. Este é o conflito da Mexilla, que xa leva moitos meses facendo eco aquí sobre os nosos veciños bateeiros que viven do sector. Quero recordar que esta moción xa veu a pleno, xa manifestamos todos o apoio unánime a esta problemática. Agora volve a vir, e como non pode ser de outra maneira, imos apoialo. Quero, para a xente que este así un pouco máis fora do que é esta problemática, pois quero facer unha pequena exposición. A conselleira do Mar, da Xunta de Galiza, do PP, pois creou un conflito onde non había. Temos dous sectores productivos no país, na Galiza, que por un lado están os percebeiros e por outro lado están os bateiros. Estes dous sectores productivos conviviron e coexistiron durante 60 anos e resulta curioso que agora para a conselleira do Mar pois que non considere ela que non o poidan seguir facendo. É porque considera que non o pode seguir facendo. Sacou da manga no ano 2019 un decreto con un problemático artigo 13 no que frena a cota e as zonas aos bateeiros non teñen a posibilidade de ir a coller a mexilla, e isto supón un gran problema, porque sin mexilla non hai mexillón
e está lastrando e está mermando un dos sectores productivos máis importantes que temos en Boiro e tamén nesta comarca. E con todo iso supón, os bateiros son o primeiro eslabón, pero sabedes que o sector económico, os sectores productivos son unha cadea, logo pasa ao sector conserveiro, depuradoras, e isto é un problema que hai que atallar xa. Na moción recóllese precisamente a derogación dese artículo 13. Pensamos que os dous sectores teñen que convivir, pero se non se deroga ese decreto, se non se volve atrás no tempo, se non se volve ao estado de partida antes dese famoso decreto do 2019, se non poñemos o punto aí, moi difícil vai a poder ser chegar a un consenso e chegar a un acordo entre os dous sectores productivos. Entón, evidentemente, dende o minuto cero tiveron o noso apoio, acompañámoslos nas mobilizacións que levan facendo xa durante todo este tempo, en Compostela, na illa, lá onde van, e vamos a manifestar sempre o noso apoio e sempre van a poder contar co BNG. Grazas. Moitas grazas, señora Raquel Suárez. Primer turno de intervención, señora María Outeiral, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, como ben acaba de decir a señora Suárez, aquí xa se contemplou un acordo en prol do sector bateiro dende que saleu ese decreto de 2019. Como vimos vendo todas estas semanas, o sector bateiro acercábase a Santiago para manifestarse pacíficamente e o único que pedían era poder recoller mesilla e poder traballar nas pedras que levaban facendo máis de 60 anos. A verdad que eu creo que non ten discusión, porque creo que todos vamos a votar a favor desta moción que presenta o Grupo Socialista, pero a min gustaríame recalcar algo que escoitei a semana pasada, o cal me deixaba atónita, e estas palabras salían da conselleira do Mar, ni máis ni menos, nun acto onde, claro, xogaba na casa, como bien se suele decir en términos deportivos, que lle saleu moi ben, pero veremos como acaba. En ese acto que estaba, decía moi alto e moi clariño que quedaba por regular o sector bateeiro, que liderábamos en Europa, plans de explotacións, ao cal eu non lle vou a discutir, pero que nos diga que o sector bateeiro non está regulado, non o comparto, nin o entendo. Entón eu xa non sei o que é regular. Porque ela decía en esas declaracións que circulan por aí, e que me corrixan por si me equivoco algún dos bateeiros que hoxe está aquí con nós, que eles tamén teñen, para poder traballar, primeiro, concesións administrativas. Son titulares de concesións e teñen permisos para poder recoller a mesilla, as chamadas guías. Teñen a obrigatoriedade de informar e de dar todos os datos sobre onde recollen e os quilos que recollen, non podendo ser máis de 3.500 quilos por bateas. Non se pode ter máis de 500 cordas de 12 metros e a extracción de mexillón está controlada cada vez que se fai unha venta e hai que informar da mesma. E isto simplemente por dar unhas pinceladas e ver que hai normas que regulan o sector bateeiro. Eu non sei que é para a señora conselleira que non está regulado o sector bateeiro. Tamén decía a señora conselleira, e poderíamos seguir, pero o debate non é máis profundo, porque creo que vamos todos a votar de acordo a esta moción, tamén decía que se teñen que entender percebeiros e bateeiros, pois que nos veña a explicar ao Concello de Boiro, que outro día tamén o facía no Concello de Ribeira, que levan facendo os bateeiros máis de 60 anos, máis que traballar nas pedras, recoller a mexilla ao lado dos percebeiros. É verdad que algunha vez podería haber un rifirafe, como ten calqueira no seu traballo, como calquera persona pode ter con algún compañeiro de traballo. É inconcebible que esta concelleira siga dicindo, como din, que hai que regular, e vou a coller as palabras que din no Parlamento o noso compañeiro Xulio Torrado, que leva defendendo este problema, esta problemática no Parlamento, e que decía aínda onte que a conselleira un día dá, outro día quita, outro día deixalle ir, mañán ides a estas pedras, como quen reparte un xoguete, como cando os rapaces están no parque e ahora te lo presto e logo te lo quito. Pois non, señora conselleira, estamos falando de traballo, estamos falando de alimentación, estamos falando de economía,
e de sustentabilidade de moitas familias. Quero que quede moi claro que a señora conselleira é a culpable de que haxa este problema. Ela o creou donde non existía. Por eso, creemos que é de rigor pedirlle que derrogue o decreto do artículo 13 por completo. Moitas gracias. Boa tarde. Moitas grazas, señora María Utiral. Primer turno de intervención. Segundo, señor Rodríguez, ten a palabra, segundo turno de intervención. Boas tardes, benvidos e benvidas. Bueno, moi brevemente, creo que xa se falou bastante en relación coa problemática da mesilla. Bueno, a min a verdade é que, postos a apuntar algo, creo que me parece que non está indicado en este momento meterse a regular ou a sobreregular o sector ou a adoptar unha medida que é a que establece o artigo 13 do decreto, que limita as zonas de extracción de mexillón nas pedras. E non me parece que sea un momento porque é posible que o sector mexilloeiro máis pronto que tarde teña que pensar en unha fórmula alternativa, fundamentalmente por cuestións de capacidade de produción, pero o certo é que a estas alturas non existen porque os online famosos non están instalados, non hai capacidade para servir ao parque mexilloeiro. As hatchery, si en algún momento son capaces de suministrar suficiente mexilla, que é unha cuestión que parece que está posta bastante en tela de xuicio, pois tampouco están creadas, non están funcionando, ou polo menos non son capaces en absoluto de suministrar a cantidade suficiente, e entonces isto nos leva a que, chegado a este punto no que non hai unha solución alternativa, adoptar unha medida que de algún xeito compromete un pouco a base do que é a produción do mexillón en Galicia, pois cando menos é arriscado, e as consecuencias pois estámolas vendo, non? Hai unha preocupación no sector e hai unha preocupación tamén colectiva, unha preocupación tamén no pobo boiro, pois como antes se decía, ten no sector da viticultura un dos pilares económicos do municipio, será unha cantidad de postos de traballo importantes, moitas familias que dependen deste sector, e, hombre, desde logo, o lóxico, o razonable, o prudente, eu creo que se vayan habilitando fórmulas, o que se pretende, por las razóns que sean, biolóxicas, sectoriales, non vou a entrar nelas, pero se por la razón que se argulle o que se pretende é buscar unha fórmula de suministro alternativa a que se ten en este momento, antes hai que creala, porque o que non podemos é pegar un salto mortal e non ter rede de baixo en este momento, porque senón podemos dar unha castaña, non? Entonces, volvo a decir, me parece que é arriscado, e desde logo creo que no mellor dos casos non é o momento de implementala. Por lo tanto, nos imos a apoiar o sector mexilloeiro, desde logo vamos a estar a disposición del para o que consideren oportuno, si consideran que en algunha medida, en algún momento, de alguna maneira, podemos ser de utilidade e servir de axuda. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio, segundo turno de intervención, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, eu vou a tratar de ser o máis breve posible, porque creo que está todo dito. Desde Ceboiro, claro que apoiamos esta moción, como apoiamos a anterior. O sector bateiro é un pilar fundamental na economía de Boiro e, como non, vamos a estar sempre ao carón deles. Moitas gracias. Moitas gracias. Señora Dolores Torrado, segundo turno de intervención, ten a palabra. Bueno, boa tarde a todos e a todas.
Precisamente eu creo que a Corporación Municipal precisamente ten que estar nestes momentos, en momentos complexos, como pode ser para un sector tan importante do noso Concello como o sector bateeiro, sempre a disposición dos nosos veciños e veciñas. Quero facer unha reflexión. A empresa máis importante deste Concello é o mar. E o peso que ten o sector bateeiro no noso Concello é moi importante. Son moitas as familias do Concello de Boiro que viven directa e indirectamente do sector do mar e do sector mexilloeiro. Eu creo que detrás de toda esta problemática generada por parte da Consellería do Mar, quizá haxa algún fin, incluso oscuro, nese sentido, que é precisamente que o sector do mar molesta, que haxa autónomos, que haxa persoas de xeito individual que traballan o mar, é moito máis complexo que o que veña a gestionar unha empresa, que toda a explotación de todas as concesións administrativas das que sodes titulares con moito esforzo, facendo aforro para poder invertir nos vosos barcos, para poder invertir nesa concesión administrativa, para poder dar postos de traballo non só a familias, sino tamén a empregados nesas bateas, pois precisamente o mellor non é o máis cómodo para determinados poderes económicos que podan estar por detrás, influindo nas decisións que se adoptan por quenes teñen as competencias en materia de mar. Hai un vello dito que di: divide e vencerás, enfrenta aos traballadores e gañas sempre. E iso é o que está detrás do artigo 13, enfrentar a traballadores, enfrentar a percebeiros contra bateeiros, a bateeiros contra percebeiros, precisamente porque así os que toman as decisións, pois, de algún xeito, pois salen indemnes desta batalla que se pretende impulsar por parte de quen toma as decisións. Dende o noso grupo, dende Boiro Novo, estivemos sempre ao pé do sector do mar, estivemos sempre a pé do sector bateeiro e seguiremos estando. Seguiremos estando en cada unha das movilizacións que organicedes, en cada un dos actos como este, que ao fin e ao cabo é apoiar as vosas inquedanzas, as vosas problemáticas, e estaremos sempre ao pé dos traballadores e das traballadoras do mar. Moito ánimo, tedes unha loita que no 2019 xa había desvir, pero que agora xa é unha realidade. Non decaiades, seguide traballando polo futuro dos vosos fillos e das vosas fillas e para que o mar siga dando a riqueza no noso Concello que dou durante todos estes anos sin necesidade de que veña aquí ninguén a regular algo que estaba suficientemente regulado polos traballadores do noso Concello e polos traballadores do sector de mar. Moitas gracias e moito ánimo, non decaiades. Moitas grazas, señora Torrado. Ten a palabra, segundo turno de intervención, señora Suárez, ten a palabra. Volvo a coller este segundo turno porque quería destacar algo que me parece importante, e é que cando o sector bateeiro vai a San Caetano a defender o seu pan, a defender o sector productivo e a defender a Boiro, porque ao fin e ao cabo están defendendo a economía de Boiro, pois se van a facelo e van a facer como fixeron sempre ali pacíficamente, que non é de recibo que lle devolvan a súa movilización a paus. E entón quero, e se se pode recoller na moción que se presenta hoxe aquí como un acordo, pois a condena ao trato recibido cando o sector bateeiro se estaba mobilizando para defender o seu pan, para defender poder extraer mexilla libremente como fixeron sempre. E entón a condena aos paus que recibiron e autorizados por parte da delegación do Goberno pareceme importante que se condenen hoxe aquí tamén. Grazas.
Moitas gracias, señora Suárez. Sí, bueno, me parece lógico, pero sabe que vostede que había que habelo feito. Isto sempre pasou. Había que facer unha emenda anteriormente, antes do inicio, pero, bueno, sabe que xa se fixo máis dunha vez que non se pode emendar unha vez iniciado o debate. Está claro que todos condenamos eso, pero, bueno, que non se pode facer ningunha emenda, xa o sabe vostede, porque había que facelo ao inicio. Entón, ten a palabra a señora María Outeirán. Emendas orales. Sí, sí, sí. Sí, gracias, señor presidente. Sí se poden presentar emendas orais no pleno, pero, según temos recollido no regulamento orgánico, hai que facelo antes da deliberación, do debate. Ora, lóxicamente, despois mandará a presidencia, o que pon o regulamento eso. Moitas gracias. Señora Gutiérrez, ten a palabra. Vale, gracias, señor presidente. Bueno, como non pode ser de outra maneira, claro que estamos de acordo co que acaba de decir a señora Suárez e condenamos rotundamente os actos ocorridos en San Caetano e o recibimento que recibiron os nosos veciños e veciñas outro día en San Caetano. Quería este segundo turno que quede claro o que pon a moción e o que se lle solicita a Xunta de Galicia. Primeiro, mostrar o apoio do Concello de Boiro ao sector bateeiro. Segundo, instar ao presidente da Xunta que asuma de xeito persoal o conflito logo da ineficacia demostrada por parte da Conselleira do Mar para a procura dunha solución inmediata e resolución do mesmo. E terceiro, a supresión do artigo 13 do decreto 153/2019 do 21 de novembro, tal e como require o sector bateeiro. A Conselleira de Mar, como ben dixe antes, creou este problema e xa non é capaz de solucionalo. Creemos e instamos a que o señor presidente da Xunta de Galicia poña man neste asunto e volva á casilla de salida. Moitas gracias. Moitas gracias, señor. Moitas gracias. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Boas tardes a todos. Gústame ver o tono que estamos facendo neste punto, porque, lóxicamente, todos estamos de acordo no que aquí se expón. Único unhas palabras de Dores que non me gustaron moito, o tema de impulsar unha batalla. Creo que eso igual sobraba. Non creo que nadie este interesado en impulsar unha batalla, porque todos estamos condenando o que pasou, por exemplo, en Santiago. Todos sabemos a vinculación que ten Boiro en xeral, en Cabo de Cruz en particular, porque son dali, co sector bateeiro. Non hai un veciño que non teñamos un familiar traballando na batea, un amigo ou incluso nós mesmos nalgúna etapa da nosa vida, como é o meu caso, cando aínda se sacodían as cordas á man. Este grupo que hoxe represento xa intentou buscar un entendemento alá polo pasado verán, cando nos quixemos xuntar Fernando máis eu cos representantes de todas as asociacións para intentar mediar coa Consellería, darlles voz e máis forza se cabe, sendo pois Fernando un interlocutor igual directo ca Conselleira, intentar que isto non se chegara, que non se alargara, que non chegara ao Nadal, porque non queríamos que isto chegara pois a nova extracción da campaña da... Permitideme que lle chame cría, porque a mí o da Mexía ainda me costa dicilo, eu sempre lle chamei cría, pois non queríamos que chegara a esas datas, non? Nos reunímonos con vos, non buscamos ninguna foto, de feito non saleu nada, porque nós non queríamos nada, simplemente ser útiles, intentámoslo. Teño que darlle as grazas nese sentido aquí a todo o sector, porque nos acolleron, nos recibiron, nos escoitaron, os escoitamos, e se mostraron moi agradecidos pola preocupación que lles mostramos no seu día. Desexábamos de verdad que isto non chegase ao Nadal antes da campaña de extracción da cría. Non pudo ser. Sabemos perfectamente que a produción de mexillón en batea está consolidado como un dos motores económicos de Galicia, convertido así nunha potencia a nivel mundial, no que se refire á acuicultura. Este motor económico é un motor económico dos máis importantes, ou o máis importante no noso concello, do que dependen moitas familias, de maneira directa e de maneira indirecta. Quero dicir que se os nosos compañeiros no Parlamento galego, sexan da cor que sexan, van por camiños cos que nós non estamos de acordo, estamos aquí para dicilo, para darlles a nosa opinión, porque nós estamos cerca do problema, porque nós convivimos con vos cerca do problema. Se hai que facer
algún tipo de plan, o que falábamos, se non está debidamente regulado, non o sei, vos falades de que sí, se hai que facer un plan de extracción daquela emisión, que se faga, pero con vos, cos bateeiros, nunca a costa vosa. É impensable pensarlo de outra maneira. Hai que legislar? Pois legislemos, pero da man sempre dos bateeiros. É preciso que nos entendamos e que convivamos, que se respeten as nosas tradicións polo futuro do sector. A explotación dos recursos naturais debe facerse con rigor, correcto. Hai que analizar por que cada vez hai menos cría nas pedras. Hai que realizar estudos biolóxicos que nos axuden a entender esta tendencia, a buscar solucións. E para iso, para min hai un camiño. Aumentar os recursos en investigación. Iso que teríamos que facer. Pero non se pode privar o sector de traballar nas zonas onde sempre traballou. Xeración tras xeración, abuelos, pais, fillos. Non se pode ver reducidos os seus dereitos históricos a costa de beneficiar a outros. Témonos que respetar e convivir. Os bateeiros son consecuentes coa idea de que a semilla de Percebe hai que respetala. Saben que poden compartir zonas porque se distingue perfectamente onde está o Percebe e onde a cría. Incluso poderíamos acordar con eles que os percebeiros recolleran tamén mexillón. Estas son palabras do presidente do OPEMEGA. Algo positivo, unha maneira positiva de afrontar este conflito. Este é a vía, para min, respeto mutuo e empatía profesional. Legislar cos axentes implicados, con vos, cos representantes, en todo momento. Nos apoiaremos aos nosos veciños, apoiaremos ao noso sector, iremos da man con eles a donde non lo pidan. Hai que derogar o artículo 13 do decreto 153/2019 do 21 de novembro. Repito, hai que derogar ese decreto e reformulalo da man dos bateiros, sentarse con eles e consensuar xuntos un plan de xestión da extracción da cría que sexa viable e que nos asegure un futuro próspero para o sector. Así o fixamos saber e así o faremos saber á Consellería. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Manuel. Muy bien, pues vamos a pasar a votación deste punto, punto número 12, que adiantamos. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 17 votos a favor, por lo cal queda aprobado esta moción do Grupo do Partido Socialista de Boiro. Moitas gracias. Mira, unha cuestión de orden. Eu tamén solicito poder adiantar a moción do 8M porque foi a única que quedou do pleno anterior sin tratar e ademais estaba, non sei se deliberadamente, non estaba ben ordenada na orden do día polo feito de que a súa entrada de rexistro era anterior a outras moitas que se trataron ese día. Ademais, agora está outra vez na posición número 10, dado a extensión que ten este pleno, moito me temo que vai a volver a quedar sin tratar, e dado que foi a única moción que quedou no anterior pleno sin tratar, gustaríame poder abordala, vendo tamén que na orden do día van puntos que xa están tratados, debatidos e votados. Entón, cando xa hai puntos que están por enriba desa moción, que xa están debatidos, que xa están votados, e que se volven a levar, pois eu considero que é máis importante poder tratar ese tema tamén. Grazas. Sí, eu non teño ningún problema, se os demais creo que non hai ningún problema e pasamos entonces ao punto número 10 sin ningún problema. O punto número 10 é o expediente 905/2023, moción do Grupo Municipal do BNG relativo ao 8 de marzo sobre o impulso de medidas encaminhadas a blindar, garantir e defender os dereitos das mulleres, así como promover a igualdade real entre mulleres e homes de Galicia. Abrimos o primer turno de intervención. Primer turno de intervención. Sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Sí, señora Dores Torrado, ten a palabra. Primer turno de intervención. Sí. Pois estamos... Señora Dores Torrado, un minuto, sí, mentras van sí. saindo tal. Sí. Moi ben, sí, ten a palabra. Bueno, pois esta cuestión efectivamente quedou do punto anterior. Era unha moción presentada en relación ao 8 de marzo. Hai unha parte resolutiva da propia moción
que de algún xeito se trata asuntos de índole e competencias autonómicas, e hai outra parte, bueno, pois que fai referencia á situación no CIN, non? Quero adiantar que como responsable da área de igualdade do Concello de Boiro, dende o minuto 1 que tomei posesión desas responsabilidades de goberno, estivemos traballando de forma conxunta co resto do goberno municipal para mellorar a prestación do servicio do CIN. Se aumentaron as horas disponibles para o servicio de xestión xurídica do Centro de Información á Muller, se puxeron un novo horario de atención ao público para favorecer precisamente a atención destas mulleres en horario de tarde. Era a primeira vez que puxemos ese servicio en horario de tarde para facilitar a conciliación das mulleres e facilitar o acceso a ese servicio en horario de mañá e en horario de tarde. E dende o minuto 1 traballei intensamente por dar unha solución tamén ao servicio á dirección do CIN. A cuestión, o problema da dirección do CIN é un problema de vello, é un problema que se inicia, e eu quero explicar ao conxunto da ciudadanía boirense, xa no ano 2015. Non sei se lembrades no ano 2015 un conflito que en aquel momento houbo con unha coordinadora do servicio de servicios sociais que era precisamente a que ejercía as funcións de dirección do CIN no ano 2015, a apertura dun expediente, un proceso xudicial que houbo a continuación deste expediente e que, dende o ano 2015, esas funcións estuveron desenvolvéndose por unhas e outras persoas. En aquel momento, ano 2015, con ese conflito existente, eu, que xa era concelleira en aquel momento, fui moi respetuosa con todo o procedimento que impulsara o goberno municipal en aquel momento, foi moi dilixente e responsable con non facer precisamente política desa situación, e creo que, ademais, esa é a fórmula que hai que facer por responsabilidade como cargo político. E dende o ano 2015 que esa traballadora cesou, durante 3 anos, 3 longos anos, a dirección foi pasando de mans en mans, foi pasando de persoas en persoas con ascricións temporais, que vou explicarlle a xente que non entenda. Se lle asina unhas funcións a personal propio do Concello, a funcionario do Concello, para que exerza esas direccións de carácter temporal. O convenio colectivo indica que non pode ir máis alá de 6 meses esas funcións temporais. Pois precisamente foi ata marzo de 2021 cando comenzou antes unha traballadora neste Concello exercendo esas funcións de CIN, pero en marzo de 2021 ese contrato houbo que finalizalo. Houbo que finalizalo porque da etapa anterior, da legislatura anterior, se abreu un expediente para contratar a esa persoa que tiña unha data de finalización que era marzo de 2021. Esa traballadora foi ao xulgado, esa traballadora identificou que o proceso selectivo para a posta desa dirección do Centro de Información á Muller non era correcto, foi precisamente ao xulgado e dende aquel momento
se fixo e está á espera un proceso xudicial para poder ter ese servicio en funcionamento. Dende o minuto 1 que cheguei eu á Consellería de Igualdade, que estamos falando do mes de outubro de 2021, buscamos unha solución. A primeira solución que atopamos, mentras que duraba ese proceso xudicial, foi precisamente facer unha asignación de funciones a unha persona que cumplía os requisitos para poder ejercer esa dirección e que, por certo, o fixo estupendamente e se agotou, evidentemente, como di a propia norma, aos 6 meses de poder ejercer esas funcións. Houbo un xuicio, finales do 2022, se está á espera de resolución xudicial. A finais do ano 2022 se anunciaba unha sentencia que os prazos normais que establecen as propias sentencias ven sendo un mes, 2 meses, como moito, de resolución xudicial, pero despois entrou precisamente o que todos coñecedes, que foron as folgas no sistema xudicial. Primeiro foron os secretarios xudiciais, e agora, en este momento, xa están tamén os tramitadores e se espera tamén fiscales e xuicios. E os xuíces. Dende o minuto 1, repito, dende o minuto 1 estivemos buscando alternativas a un problema que non foi dende que hai ano e medio son eu concelleira, sino que ven coleteando dende o ano 2015. A cuestión, ao igual que fixen dende o minuto 1 de que asumo esta responsabilidade, foi facer unha proposta para incluir na nova relación de postos de traballo do Concello, incluir os postos, para que non nos entendan este argumento, que é unha relación de postos de traballo, bueno, pois é poñer os postos de traballo estables dentro do Concello para poder contratar, sacar unha oposición para que tanto o servicio xurídico de asistencia ao CIN como o servicio psicolóxico como a dirección do CIN sexa exercido por funcionarios deste Concello de carácter estable. En este momento, como ustedes saben, se está levando a cabo unha nova relación de postos de traballo donde xa están incluídos nesa proposta e que se está negociando coa representación sindical estes 3 postos fundamentais para os servicios públicos do noso Concello. Nos próximos meses se levará a cabo esa relación de postos de traballo e por fin se dará resposta a algo tan básico como é que este servicio este de carácter estable no Concello de Boiro. Esa é a situación do servicio do CIN neste momento en relación aos postos adscritos a este servicio municipal que, desde logo, quería explicar neste primeiro turno da orden do día. Gracias, señora Torrado. Señora Suárez, primer turno de intervención, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, sí, esta moción foi presentada con motivo do 8M para ser tratada no pleno ordinario que tocaría o 9 de marzo, pero como aquí, desafortunadamente, os plenos nunca son cando toca, pois o pleno de marzo foi o día 30, a finais, e, por desgraza, meteuse de último na orden do día, cando, curiosamente, tiña fecha de entrada anterior a outras mocións que se trataron antes, e quedou aí. Entón, agora que estamos a 27 de abril, ao mellor vese un pouco descontextualizada, pero non. As cousas que se piden nos acordos son de actualidade e non está para nada desactualizada.
Digo isto porque, por desgraza, os acordos que se piden na moción siguen tendo sentido. Ben, con motivo do 8M, gustaríame destacar que o 8 de marzo é un día de reivindicación e loita pola igualdade dos dereitos das mulleres. É evidente que as mulleres sufrimos desigualdade. Cando hai unha crise de calquera tipo, pois, bueno, somos o colectivo que máis pagamos as consecuencias, ben sexan económicas ou ben sexan de labor de cuidados. Precisamos recursos e seguir, polo tanto, pois así, poder, pouquinho a pouco, seguir defendendo os dereitos que imos conseguindo. E xa se adiantou aquí os acordos que recolle a moción. Nun segundo punto é instar a Xunta de Galicia a creación da Valedoría da Muller, da Unidade de Saúde Integral, etc. Unha serie de cuestións que son moi positivas para nós. E o primeiro acordo é o que ten a ver máis directamente co Concello de Boiro, porque fala precisamente do seu CIN. O CIN é o Centro de Información á Muller e, ademais, é un centro que debe estar reforzado precisamente porque o Concello é a administración máis próxima á muller, máis próxima a unha muller que pode ser vítima dun maltrato, a muller que pode ter un problema, e entón, como administración máis próxima, pois debe de ter un CIN de man que preste un bo servicio e que estea reforzado. E entón, bueno, dada a situación que acaba de relatar agora a señora concelleira de Igualdade, pois dada a situación na que está, pois é obrigado que este acordo vai adiante, que este acordo se tome. Eu tamén quero facer un pouquiño de recapitulación no tempo, non vou a ir tan atrás, vou a simplemente coller desde o ano 2020. No 2020 este goberno prescinde da directora do CIN. Esta persoa foi a xuicio precisamente por esa circunstancia, pero, como ben se adiantou aquí, aínda non saiu a sentencia. Este xuicio foi a finais do ano pasado, creo que foi en novembro, e aínda non saiu a sentencia. Despois, efectivamente, de prescindir dunha magnífica directora do CIN que tiñamos en Boiro, colleron a outra persoa temporalmente por 6 meses, que é o que permite a lei. Pero non falamos só da dirección do CIN. Prescinden tamén de outros profesionais, dunha psicóloga e dunha abogada que estaban prestando servicio. Estas dúas tamén foron a xuicio e a sentenza, se ben é certo que non lle obrigaba ao Concello a readmitilas, sí que lle recoñecen a súa relación e a súa vinculación laboral con este Concello. Así está o CIN de Boiro, cambiando constantemente de profesionais, e entendemos que un CIN que atende a mulleres vulnerables, mulleres con problemas, que moitas veces o que máis precisan é ánimo e axuda psicolóxica, non pode estar mudando de persoal cada 2x3. Necesitan un apoio e que ese apoio sea constante e sexa que se cree un vínculo de confianza para poder así estar atendidas da maneira que debean de estar. Bueno, así as cousas, prescindimos dunha psicóloga e, claro, no relatorio que fixo a Concelleira de Igualdade obviou que ela, a psicóloga que está hoxe en día, que a meteu ela a dedo porque era a súa amiga. E aí é cando empezan os problemas, que por querer sacar a cara polas súas amistades, pois perxudicou a todo un colectivo vulnerable como son as mulleres vítimas de violencia de xénero. A maiores disto, pois, non solicitaron á Deputación o programa co que podía concorrer o Concello para contratar axentes de igualdade. Como medida podíase meter esta figura, porque ao mellor dinche non nos correspondía porque esta figura para optar ao programa da Deputación debe estar metida na estrutura de relación de postos de traballo do Concello. Pois, bueno, esta figura, polo que nos acaba de relatar a señora Concelleira de Igualdade, non está contemplada tampouco para meter na RPT, e unha pena porque se estuvera metida, pois, podíamos ter traballando agora e poder optar a ese programa da Deputación que é facilitar persoal técnico de igualdade. Por certo, quero facer un inciso que me alegro de que alguén estea traballando, dándolle para diante neste Concello a relación de postos de traballo. Digo porque presumimos moito de estabilización de emprego, pero acaba a legislatura e as cousas están como están en todos os colectivos de profesionais que temos aquí neste Concello.
E por eso nos parece moi importante esta moción, porque é imprescindible que o CIN teña de persoal estable. E dicía a señora Torrado ao principio da súa intervención que nunca quixo facer política con este tema. Entón a nosa pregunta é: se nunca quixo facer política con este tema, por que ela sae xunto co señor alcalde en rolda de prensa para decir mentiras contra un colectivo de mulleres vulnerables, para tapar a súa mala xestión, incluso o seu trato abusivo, colándose en reunións e xuntanzas que estas mulleres tiñan con representantes de igualdade da Xunta sin estar convidados, pasándose calquer convite de malas maneiras, porque hai moita xente de testigo que pode constatar que foi de malas maneiras. E entón, para taparse elas a súa xestión aquí, cando este conflito veu aquí a pleno, rasgaronse as vestiduras de que iban a abrir unha investigación. E a día de hoxe non hai ninguna investigación aberta, porque a investigación, digo eu, que tería que versar sobre o documento que as mulleres usuarias do CIN presentaron por rexistro sobre determinadas queixas, sobre determinado trato que se había feito sobre elas, determinadas queixas que tiñan, determinado persoal ao que aludían, pero a investigación non se está centrando nas queixas e no malestar das mulleres, non. A investigación só se centrou, claro, para tapar responsabilidades, salimos aquí os indemnes, os políticos indemnes de todo, non temos responsabilidade de nada. Simplemente a investigación versou en xudicializar a un ex técnico de igualdade que xa non forma parte deste Concello, xa non traballa aquí. Xudicializaron o funcionamento, o labor nunha área, en determinadas funcións que tivo ese ex técnico de igualdade, correndo así un tupido velo, levantando fume, cortinas de fume, para que tapar o problema de raíz que ven detrás, que é o problema de raíz polos que se queixaban as mulleres do CIN. Así as cousas, claro, cada un resalta nas súas intervencións o que queren, pero o problema sigue latente, porque estas mulleres non poden facer uso do CIN, porque dicían que se ampliou por horas. Claro, pero que o problema aquí non é de horas, aquí o problema é de persoal e de trato. E se unhas mulleres non se entenden con determinada profesional que está prestando un servicio, pois, cando menos por responsabilidade para con elas, xa que había unha queixa conxunta, pois sería, cando menos, se non prescindir dese profesional e traer outro no que estuveran a gusto, porque xa digo que era un personal traído a dedo, pois, se non eso, polo menos que mínimo que abrir unha investigación e saber polo miúdo o que pasou aí, pero lamentablemente eso non se fixo. Entón, consideramos moi importante que se aprobe este acordo para reforzar o persoal do CIN, para non estar dando tumbos, para non estar cambiando de persoal continuamente, porque xa digo, os colectivos das persoas vulnerables, as mulleres vítimas de violencia machista, necesitan unha estabilidade do persoal co que teñen que tratar e co que teñen que buscar o seu apoio, que, por certo, están facendo en outro concello, no Concello de Ribeira, porque aquí se queren, claro, para ter un benestar psicolóxico, un benestar emocional, pois necesítase que, polo menos, un trato cordial e que non reciban amenazas aínda por riba por parte da profesional que ten que atendelas. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señora Suárez. Segundo turno de intervención, ¿no? Sí. Ten a palabra, señor Antonio. Segundo turno de intervención. Moitas gracias, señor presidente. Nos estamos totalmente de acordo con esta moción, tanto co seu contido como ca exposición da señora Raquel. Como non vamos a estar se nós no seu momento fomos os impulsores dunha moción sobre o maltrato das mulleres do CIN aquí en Boiro, maltrato na que pedíamos explicacións sobre ese maltrato, explicacións que non se nos dou, moción que foi aprobada por maioría no seu momento. Recordarlle ao señor alcalde que as mocións son de obligado cumplimento. O único que se fixo, ben o dixo a señora Raquel, foi unha querella, foi unha denuncia contra a técnica contratada polo CIN, simplemente para
correr unha cortina de fume e tapar a realidade que seguimos sin saber cal foi. Bueno, con todo isto, quero decir que vamos a apoiar a moción do BNG. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Antonio. Señora Dores Torrado, segundo turno de intervención, ten a palabra. Varias cuestións. A primeira, con respecto a non solicitar a subvención da Diputación da Coruña para os técnicos de igualdade, pois precisamente foi a área da Diputación da Coruña gobernada polo BNG a que puxo as condicións. Precisamente puxo unhas condicións que non se podía acceder a esa subvención a maior parte de concellos de toda a provincia da Coruña. De feito, teño aquí o dato, en toda a provincia da Coruña puderon acceder a esa subvención 4 concellos en toda a provincia da Coruña. Non é unha cuestión, precisamente, que teña que ver en concreto cas políticas de igualdade do Concello de Boiro, senón que é precisamente que as condicións e, de feito, todos os servicios sociais, todos os concellos, todos aqueles axentes de igualdade, pois debido precisamente a como se formularon esas bases, pois supuxo que non pudera haber axentes de igualdade na provincia da Coruña, precisamente polas condicións que puxo a área gobernada polo BNG. Agora, que veña a achacar ao Concello de Boiro que se axusta ás bases que elaborou o propio BNG na Diputación da Coruña, das que non podíamos ser objeto de subvención, home, a verdad que polo menos vai a falar coa diputada ou diputado, que non sei se é home ou muller, que gestiona esa área e que, bueno, que cambia as normas porque, evidentemente, se da provincia da Coruña, que quero recordar son 90 concellos, só accederon 5 a elas, pois, home, parece que as pautas que se estableceron nesas bases non son as máis axeitadas. Fala aquí de que non houbo investigación. Claro que houbo investigación das queixas formuladas por esas mulleres. Claro que houbo investigación. E esa investigación, precisamente, está en mans de quen ten que estar, que é a Secretaría Xeral de Igualdade. Dende o 20 de febreiro de 2023 ten a súa disposición toda a información, todos os informes pertinentes para poder analizar a situación. Todos e cada un deles. É curioso que durante todo este tempo aquí os grupos da oposición estén politizando este tema e que a Secretaría Xeral de Igualdade, que tamén formamos parte dunha rede de todo Galicia, si tan grave era a situación, non actuara en todo este tempo, que van alá máis de 2 meses. E, por certo, a semana pasada, mesmo tanto eu como o alcalde, nos personamos na Secretaría Xeral de Igualdade para, evidentemente, que dé resolución a esta queixa formulada por estas mulleres. Pero, efectivamente, a señora Suárez non lle parece grave o que pasou no Centro de Información á Muller. A señora Suárez, que ten a información de primeira man do que aconteceu no propio problema, non lle parece grave que os informes, que esa ex técnica de igualdade, que a todas luces son irregulares e que están en este momento nas mans e no poder desas mulleres, que ao fin e ao cabo elas sí que son as vulnerables, elas sí que son as que teñen un informe que ao mellor o presentan con toda a boa vontade en calquer tipo de organismo para solicitar
unha subvención para solicitar calquer tipo de apoio específico para mulleres vítimas de violencia que estén con un papelito que sea irregular e que lle poda traer graves consecuencias jurídicas para esas mulleres vulnerables, eso non lle parece grave. Nos fixemos o noso traballo con rigor, en un tempo, pois, tendo en conta como funciona a administración, áxil, para evitar precisamente maiores conflitos e maiores problemas. Elaboramos toda esa información e xa a partir de aí, que é o noso traballo, é o traballo desta corporación, o mandamos a onde o hai que mandar. Que cando un detecta unha irregularidade que poda ser constitutiva, que poda ser supuestamente constitutiva, supuestamente de delito, o que ten que facer é poñelo en mans da xusticia. E así o fixemos. E evidentemente demos as explicacións pertinentes, porque así nos comprometemos no pleno. Demos as explicacións da investigación efectuada no servicio psicolóxico do Concello, do CIN, e demos tamén a información das conclusións extraídas da actuación da ex-técnica de igualdade. E, efectivamente, mandado ese informe ao xulgado, se abre o expediente xudicial, se admite a trámite e podía haber indicios, porque aí se abre o expediente, de nada máis e nada menos que a señora Suárez non lle pode parecer grave de prevaricación administrativa, supuestamente, e é o que está analizando o xulgado, que é donde hai que analizar estas cuestións. Dice aquí, evidentemente, mulleres vulnerables. Claro que son mulleres vulnerables. Mulleres vulnerables que moitas das que presentaron a queixa ni siquiera foran atendidas por ese servicio psicolóxico. Mulleres vulnerables que renunciaron por escrito a esa atención psicolóxica e que despois, 3 delas, se personaron precisamente no servicio de atención psicolóxica para que foran atendidas. Algo raro debe de pasar aí cando un renuncia a un servicio e despois quere ser atendida por esa profesional. Me di vostede que non é grave que nos últimos días de traballo desa profesional empece a emitir informes sin expediente administrativo, sin constar un só informe no expediente, sin mediar solicitude, sin ningún tipo de soporte documental que acredite eso. Eu sí que as creo. Sí, pero con todas as garantías xurídicas. Eu sí que creo, pero con todas as garantías para non metelas en follóns. E ese é o traballo que fixemos dende o Concello de Boiro, para asegurarnos que a documentación que circula no Concello, que circula nas mans das usuarias, teña a validez correspondente. Dime que máis cousas me decía por aquí. Fala de amizade. Se ainda non fai nin 6 meses, 7, non tiña nin o teléfono desta muller. Non hai amizade ninguna, ni especial ni non especial. A mesma relación que podo ter cos técnicos do Departamento de Deportes, co resto de personal do CIN, co resto da personal adscrito á área de memoria histórica ou á área de lingua. Non hai máis que unha profesional que presta un servicio, porque claro, se pon en dúbida de algún xeito a súa capacidade utilizando de forma barriobajera ou de forma oscura esa supuesta vinculación, afectar precisamente a profesionalidade dunha traballadora municipal. Pois mire, esta psicóloga
evidentemente é licenciada en Psicoloxía, está doctorada en Psicoloxía Clínica e de Saúde, ten un máster universitario en intervencións en psicoterapia, ten unha experiencia profesional de máis de 20 anos, é unha psicóloga acreditada no programa de atención psicolóxico para homes con problemas de control e de violencia no ámbito familiar, dende o ano 2001. É unha psicóloga acreditada no programa de atención psicolóxica das mulleres que sufren violencia de xénero. É unha muller, unha psicóloga da Oficina de Atención a Vítimas do Xulgado da Coruña. Debe ser que tamén, segundo a señora Suárez, tamén debe de ser amiga da ministra, non? Porque está acreditada dentro da oficina tamén das vítimas do Xulgado da Coruña. Pertence á Garda Psicolóxica Especializada e Permanente para mulleres e as súas fillas e fillos de menores que sofren violencia de xénero da Comunidade Autónoma de Galicia, dende o ano 2018. Tamén debe de ser amiga da Xunta de Galicia e da Secretaría Xeral de Igualdade, logo, por estes datos que esta señora está dicindo. Inscrita no rexistro da Xunta de Galicia como personal docente acreditado para formación en materia de igualdade e prevención e loita contra a violencia de xénero. Presentou 128 cursos formativos especializados na materia de violencia de xénero e igualdade. E é o que consta precisamente no expediente que se tramitou de acordo co establecido na Lei de Contratos do Sector Público e na que participaron outras profesionais. Esta é o servicio de psicoloxía que temos neste momento no Concello de Boiro. Eu non ando preguntando polas amizades de ninguén, nin polas o íntimos que podan ser precisamente o servicio que está atendendo xurídicamente en este momento a ex-técnica de igualdade. Igual que non creo que sea de recibo que se analice ou se cuestiona a profesionalidade dunha traballadora, pois en función de quen supostamente forma parte do mesmo servicio. Muchas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno de intervención, que lle pediría agora no segundo turno un poquinho máis, porque senón se lles permitín bastante tempo. Claro, o da brevidade e o de facer resumen é só para min, entón. No, estou dicindo en general para todos. Vale? Sí, ten a palabra. Ben, pois señora Torrado debe ser que non atende ou non escoita ben cando fago as miñas intervencións, porque eu xa dixen que se ben non cumplía para poder participar, se ese persoal estivera metida na estrutura da relación de posto de traballo, sí que podía concorrer porque cumpría as bases, pero que o grave non é iso, o grave é que nin siquiera o intentaron, porque hai concellos que me consta que aínda sen cumprir coas bases, polo menos intentaron. Quero aclarar que as bases non salen da Deputación nin da área do BNG que leva nesta Deputación, non, esas bases salen da Lei de Estabilización de Emprego, que vai a ser así, por desgraza, agora para todos os ámbitos, non só para os técnicos de igualdade, vai ser tamén para técnicos de museo e para todos, porque ten que ver cunha Lei de Estabilización de Emprego que é superior, que eu sepa, a calquera Deputación. Dinos que politizamos o tema. Non, mire, señor Torrado, non politizamos o tema, actuamos con responsabilidade, que pasa que esa palabra queda un pouco lonxe, e preocupámonos polas mulleres usuarias do CIN, claro que nos preocupamos, vale? Por eso presentamos esta moción pedindo o reforzo, non politizamos o tema, temos responsabilidade. Dinos que, ademais, que hai unha investigación aberta, que, claro, ela mandou todo a Xunta, a Consellería de Igualdade, ela botou bolóns fora, pero onde está a investigación interna deste Concello? Que foi no trato deste Concello, foi no trato aquí dentro, nesta casa, de onde se queixaban as mulleres? Quen é o instructor dese procedimento? Gustaríame sabelo. Onde está?
e despois aínda ten a desfachatez de dicir que a investigación que se centrou na ex técnico que cometeu a todas luces irregularidades. Oiga, perdone, un pouquiño de respeto pola presunción de inocencia, non? Iso terá o que dicir a xusticia, non vostede. Digo eu, porque para que judicializamos un procedemento, se o ten tan claro a todas luces e irregularidades, faga usted tamén de xuiz e parte, como está facendo. Un pouquiño de respeto tamén pola presunción de inocencia. E coidado coa palabra prevaricación, porque que este técnico estuvera facendo eses informes, que estuvera facendo estes certificados, non creo que fose unha sorpresa para a señora Torrado cando se fixo a investigación, non. A señora Torrado era conhecedora de que isto se estaba facendo, e porque non se queixou dos anteriores. E sabía o demais, porque na famosa reunión na que se colou coa secretaria de Igualdade da Xunta, cando as mulleres se queixaron de que non tiñan aínda a certificación selada, a señora Torrado dixo, pero pasade mañán polo Concello que vola selan, non hai problema ningún que sei onde está o selo. Entón, coidado ca prevaricación, porque os políticos e os que están ao cargo dunha concellería, pois tamén son últimos responsables do que se fai. Non que iramos mirar para outro lado, porque se falamos de prevaricación, aquí a señora Torrado pois tamén ten responsabilidade, e que non negue que sabía que os estaban facendo, porque sí que os estaban facendo. E máis, meteu nun fregado a este técnico de igualdade por uns supostos irregularidades non certificados e ela o que non ve é as consecuencias que iso vai a ter. Ela non ve máis alá. Ela non ve que as mulleres que precisan dese certificado, que precisan dese informe, que ese informe é o que lle abre as portas para poder acceder a moitos recursos e a moitos apoios que necesitan pola súa condición de vítimas de violencia de xénero. E entón, cuidado, porque judicializando isto, pois as consecuencias que poden ter son que esas mulleres queden sen esa certificación e que se lle cerren moitas oportunidades e moitos recursos ao que podían ter acceso con eses informes. E logo di que é mentira que todas as usuarias do CIN foran atendidas, non, que todas as que presentaron a queixa, todas as que firmaron o escrito de queixa, que foran atendidas pola psicóloga. Non, quen está mentindo é vostede, xo fixo un rolda de prensa. As mulleres, é certo que non todas foron atendidas individualmente por esa profesional, por esa psicóloga, pero en grupo, en terapias de grupo, en obradoiros de grupo, sí que foron atendidas e sí que tuveron trato todas elas con este profesional. Entón non minta. Diferenciemos entre o que é unha atención individualizada e se tuveron trato ou se tuveron atención en outros grupos, en outros formatos tamén con estas mulleres, e sí que o tuveron, así que deixe de mentir. E despois di, é que renunciaron a ser atendidas. Home, claro, é que é o máis lóxico. É que se xa estás avasallado, se xa és vulnerable psicolóxicamente, como non vas a renunciar a ser atendido por un profesional que as estaba amenazando precisamente por poñer unha queixa contra ela? Como non van a renunciar? É o máis lóxico, faría o calquera persona. E despois que volva a cuestionar os informes cando non dixo nada de que se estaban emitindo e se sabía, ademais do servicio que se estaban emitindo. E, por certo, dos informes anteriores, creo que xa o dixen antes, pois non dixo nada. E despois, en canto ao outro último tema no que estivemos largo e tendido escoitando un currículum vitae dunha profesional, home, os currículos están moi ben, eu non lle nego o currículum a ninguén, nin dudo da súa capacidade. Tampouco non sei que ten que ver o currículum co enchufismo, non o sei, porque o que non cabe duda é que cando un contrata un profesional é para dar un servicio a unhas usuarias é que ese servicio funcione, que as usuarias estén contentas, que estén ben atendidas, e se iso non é así, e se hai queixas, pois para que a temos entón, pregúntome eu, porque mentras presumimos de currículum vitae e recorrimos ao enchufismo, hai outros profesionales, como a técnico de igualdade, a que intentamos que recaian todas as culpas sobre ela, porque como total xa non traballa neste concello, pois esa persoa, quero dicir, que polo menos pasou un proceso selectivo.
E despois que critique que eu cuestiono a profesionalidade da psicóloga, non, eu non critico a profesionalidade da psicóloga, nin o seu currículum, nin moito, pero para nada. Eu o que cuestiono é que se esa psicóloga para as usuarias que ten non está funcionando, non está o servicio funcionando como ten que funcionar, as usuarias non están contentas con ese servicio, pois non debera de estar. Pero eu nunca dixen, nunca cuestionei, nunca saliría da miña boca cuestionar a unha profesional. Eso non minta, non bote sobre min palabras que non dixen, eu non cuestiono a profesionalidade de ninguén, só digo que se non funciona non debe de estar. Quen cuestiona as profesionalidades que claro, como é eso de ver a palla no ollo alleo, pero non, como é, ver o lixo a palla no ollo alleo, pero non ver o lixo no propio, bueno, a viga no propio. Bueno, pois vostede sí que cuestionou a profesionalidade da ex-técnico de igualdade, sí que a cuestionou por todo o que acabamos de relatar. É que me parece increíble, pareceme increíble. Nada máis. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Utiral, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Nada, moi brevemente, porque creo que estamos levando o tema a donde non era a moción. Estamos falando de servicios para as mulleres no tema de igualdade, que é algo moi importante, un tema moi grave, e creemos que non nos debemos de desviar do tema poñendo simplemente o foco no tema do CIN. Creemos que debemos ampliar os servicios e mellorar dende este Concello. Por eso, simplemente, quero aportar un tema que saleu no Consello Escolar Municipal onte mismo, celebrado onte na Casa da Cultura con todos os membros que pertenecen, que traballar de cara ao ano que ven na prevención do acoso e a igualdade nos centros educativos. Non simplemente cando xa pasa o problema ou cando xa existe ese problema, senón que tratar de prevenir ese problema. Por iso nos parece importante comentalo, xa que hai esta emoción, que se traballará para que os nosos cativos e cativas teñan a oportunidade de xestionar as emocións, de aprender e criarse na igualdade, na sensibilidade de oportunidades. E despois, simplemente, puntualizar e darlle as gracias á señora Suárez porque lle daba as gracias a quen fixera o traballo na RPT. E como son parte dese agradecemento, son concelleira de persoal, trasladareille ese agradecemento aos representantes sindicais, a Recursos Humanos, o secretario que xa o escoitou e a interventora. Moitas gracias. Gracias, señora Outeiral. Segundo turno, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Boas tardes a todos. Non tiña pensado falar neste punto, só votar a favor, pero bueno, despois da perorata de creo que casi unha hora. E como salieron varias cousas, a palestra que eu non esperaba que saliran, eu non teño aquí a documentación para dar as fechas exactas, pero a señora Dores falou do expediente de contratación, un expediente administrativo, no que vostede invita a 3 psicólogas, entiendo yo que eran psicólogas, y 2 días después de invitar a estas 3 psicólogas, invita a la actual psicóloga a participar en ese procedimiento. Nese expediente de contratación é vostede a responsable de contratación, como se figura no expediente. Eu non digo que hai enchufismo, pero si o que di a resolución. Unha invitada manda unha carta renunciando a personarse, outra das 3 primeiras manda unha carta, a segunda tamén que rechaza personarse, o sea, de hacer oferta, a terceira desas 3 primeiras non contesta, non manda nada, e a elexida debía esperar moita loita para conseguir o puesto, licita al tipo máximo de la licitación, sin bajar un céntimo. É elexida. Eso é o que di o expediente, porque se lle olvidou usted contalo. Nada máis que para eso. En canto, como se han liado tanto toda esa historia, señora Dores Torrado, en canto ao CIN, o que me queda claro é que desde que usted é responsable do CIN, de igualdade, foi o único momento neste Concello
que hubo un maltrato institucional. Nada máis, moitas gracias. Bueno, o turno do Goberno, que sea breve, vale, moi breve, porque temos que ir finalizando isto. Señor Diáguez, usted foi teniente de alcalde na pasada legislatura e este problema está coleteando dende o ano 2015 e agora nós, xunto coa área de personal, estamos traballando en facer unha nova RPT onde se computen esos postos de traballo, onde se creen esos postos de traballo de carácter estable, donde ademais o levamos tamén no presuposto municipal a partida presupuestaria correspondente para poder dotar presupuestariamente esas novas plazas. E vostede, señor Diéguez, é vostede que tanto ahora alarda de feminismo e tanto agora empeza e lle preocupa tanto a relación de postos de traballo que ustedes presentaron, que teñen vostedes, e ainda incluso andan a falar por aí desa relación de postos de traballo do ano 2019, ese borrador de relación de postos de traballo non incluía eses 3 postos de carácter estable no Concello de Boiro. Tanto dende o ano 2015 ata o ano 2019 non lle importou absolutamente nada ese problema que estaba acarreado dende que foi a última dirección de CIN e agora é el problema central desta cuestión. Eu levo ano e medio para arreglar a cuestión. Eu levo ano e medio, vostede dende o ano 2015 ao ano 2019 tivo 4 anos para poder arreglar ese problema e non só eso, que non está esta cuestión encima da mesa. Sabe tamén vostede que en aplicación da Lei de Contratos do Sector Público tamén poden presentarse outras empresas. Tamén esas profesionales as que se convidou a presentar ofertas, esas xa foran precisamente outras profesionales que prestaran servicios neste Concello, porque sabíamos que eran profesionales que facían un gran traballo e por eso se lles convidou, e non fomos a convidar a nadie raro, que era xente que xa estuvera neste departamento, era xente da comarca do Barbanza, outra incluso de Boiro, que prestaba servicios neste Concello e se lle ofreceu a participar nese procedimento. Tamén pode haber que pudera presentar o mesmo. Vostede veu o expediente e se vira algo irregular, tiña tempo, porque o veu fai máis de 3 meses para poder denunciar o que considere oportuno. Non falen de enchufismo, porque se aplicou escrupulosamente a Lei de Contratos do Sector Público. Por certo, acórdese que antes nin siquiera había licitación pública nese servicio de psicoloxía e de servicio de psicoloxía e de servicio xurídico. Dito isto, eu non digo precisamente, señor alcalde, pode dicir? Sí, vaya finalizando, por favor, manteñan silencio e vaya finalizando, por favor. No. Vou finalizando. Eu non me meto da intimidade que poda ter a ex técnica de igualdad ou con que persona ten íntima relación. O que non podemos facer desto un circo, vale? Eu creo que foi un permisivo desde sin explicarse tranquilamente. Eu creo que temos que ir finalizando. Por favor, señora Torrado, finalice. Vamos a terminar isto porque estáse convertindo nun circo, un caso tan sensible como a violencia de xénero, e é penoso. Non me extraña que os veciños e veciñas de Boiro estean de nós hasta aquí, penoso, un tema tan sensible, porque xeron tantas mentiras e manipulacións que, bueno, xa cando se cerre isto xa veremos o que queda. Por favor, señora Torrado, finalice e vamos a votar, vamos a votar e vamos a terminar este punto porque temos que seguir co pleno, senón non acabamos, nin ás 12 da noite e temos que terminalo sí ou sí. Hai cousas moi importantes que hai que seguir. Entón, por favor, lle pido que finalice e vamos a votar. Venga. Remato dicindo, eu non son a que acuso a ninguén. Se remite un expediente ao xulgado e é precisamente o xulgado o que estima e abre un expediente xudicial
no que, segundo indica literalmente, investigada por prevaricación administrativa. Nada máis. Moitas gracias. Damos por finalizado este punto. Vamos a pasar a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 17. Moitas gracias. Polo cal queda aprobado este punto número 10. Pasamos ao punto número 2 do orden do día. Expediente 6048/2022, aprobación inicial. Se procede ao ditame dos orzamentos xerais do Concello de Boiro para o exercicio 2023. Lles pido, por favor, que sean áxiles. Primer turno de intervención. Señor Antonio, primer turno de intervención, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Vou a tratar de ser breve tamén. A miña pregunta é: cambiou algo este punto desde a última vez que se trouxo hasta hoxe? Vostede reuneuse conmigo, co meu partido, non sei, chamoume para falar destes orzamentos. O que sí lle podo decir é que volve usted ao vil chantaje. Hoxe volveronme a chamar do Náutico de Escarabote dicíndome: mira, que levan unha nominativa hoxe e por favor apróbana. Claro, vostede chamou a secretaria como presidente da Mancomunidade a decirlle: mira, que hoxe levamos... Mire vostede, pode traer este punto 20.000 veces, vale? Estos presupuestos, estes orzamentos, foron feitos unilateralmente por ustedes, non contaron con nadie. Bueno, tampouco sei por que presentan orzamentos, porque ustedes están facendo obras sin partida presupuestaria, sin os correspondientes plans de riesgo. Bueno, ustedes fan o que queren. Claro, yo dixen xa da outra vez, ustedes para traer un punto deste tamaño non teñen o apoio suficiente. Yo dixen o primer día que fixen a intervención, cando tomei posesión, dixenlle que 5 non son maioría absoluta, para nada, pero siguen sin enterarse. Vale, pois mire, eu co chantaje non funciono, eu sinto moitísimo, pero non llos vou aprobar e xa os pode traer 30.000 veces. Moitas gracias. Por alusións, mire, eu chamei a secretaria non por este motivo. Está mentindo, pero mentindo. Eu chamín a secretaria do Náutico. Señor alcalde, xa me chamou mentireiro cando estaba os datos pechados. Estou avisando. Usted, sí. Non ten a palabra. Avisei por unha regata que se vai a facer no mes de xuño, vale? Entonces, queda contestado, non minta. Terminou, verdad? Señora Torrado, primer turno de intervención, ten a palabra. Sí. A ver... Os presupostos municipais é para o funcionamento ordinario do Concello e para a política de inversión que vai a realizar o Concello durante o ano, non? Eu, a verdade é que entendo oportuno volver a traer este presuposto outra vez ao Concello, á Corporación Municipal para o seu debate, porque non entendo, sinceramente, cales son os motivos polos que non se aproban estes presupostos. E explico por qué. Este presuposto, eu entendo, e non sei se hai aquí alguén na corporación que poda opinar outra cousa, eu entendo que todos os membros da corporación querremos pagar as nóminas aos traballadores municipais, non? Entendo que tendrán que cobrar de acordo a subida salarial que corresponde por IPC durante o ano 2023, non hai unha lei de Estado que di que tal, é normal. Digo sí ou non? Entendo que sí, non hai aquí alguén que non vai a querer pagarlle os traballadores municipais.
Eu me imagino que ustedes tamén estarán de acordo en que se paguen os gastos da luz, a agua, o canon da auga, os gastos do funcionamento propio do Concello, que se pagan as actividades ordinarias do propio Concello, non, eso vai en este presuposto. Eu entendo tamén, e me imagino tamén, que querrán que se paguen as subvencións ás entidades deportivas, as entidades sociais e as entidades culturais do noso Concello, por certo, que se incrementaron un 40% a respecto da anterior legislatura, máis de 60.000 euros a repartir en todos os clubs do Concello, e destaco isto por ser a Concellera de Deporte, me imagino que sí, non? Están todos de acordo en pagar as subvencións aos clubs, pois precisamente para darlle seguridade en canto aos ingresos dos que van a poder contar durante este ano 2023. Entendo que sí, non? Despois, a outra cousa que hai é que este presuposto sitúa a débeda no menor nivel da historia do Concello de Boiro, pasando do ano 2019 ao 2023 a un 26%, é dicir, o Concello non está empeñado. E precisamente este orzamento municipal acabaría situando esa débeda na máis baixa dos últimos 25 anos. Entendo tamén, polas alusións que houve aquí, que se quere facer a obra do náutico, non, Antonio? Está o dicindo aquí, porque despois, e tamén hai aquí, que se quere facer unha rehabilitación da plaza de Comoxo. Aquí houve mocións, houve propostas, e aí parece que hai un consenso. Pois o orzamento municipal non ten nada máis que eso. Pagar o sueldo aos traballadores, pagar o gasto ordinario do Concello, pagar a débeda pendiente nos bancos e situala na máis baixa da historia do noso Concello, pagar as subvencións aos clubs deportivos, ás asociacións sin ánimo de lucro e ás actividades culturais, e iso é única e exclusivamente o que traemos a este presuposto. Aquí xa o decían no pasado pleno, para este goberno, ata o 28 de maio, chega o presuposto. É unha responsabilidade, se trae aquí para precisamente ordenar as contas, para que sexa cal sexa o goberno que sala das vindeiras eleccións teñan un presuposto que despois poderán modificalo, facer os cambios que consideren oportunos, porque é un documento vivo que poden ir movendo a medida das necesidades, pero simple e llanamente se trae isto para que queden as contas ordenadas dentro desta legislatura. Por iso me parece normal e por responsabilidade que dende a área de Facenda se volva a traer este presuposto municipal, porque non ten nada máis que isto. O presuposto municipal non morde, ten estas 4 cousas que acabo de indicar, e por iso, tendo en conta que estamos de acordo en todas esas, non entendo por que teña que pararse e votarse en contra do mesmo. Gracias, señora Suárez. Primeiro turno. Segundo turno. Turno, Fernando. Sí. Moitas gracias, moi amable. Señor Destorrado, referido ao anterior punto, parece que vostede caeu aquí fai 2 anos. Pero creo que usted antes que nós foi 8 anos concelleira de outro equipo de goberno. Incluso dese equipo de goberno, o convenio colectivo nin estaba firmado polo alcalde. Parece que todos os males os fixo o PP. Ou esos quenceuse. Como se marchou do BNG, eso borrou. Pero nas actas de sesión se está. Pero bueno, ya que esta también, como en este primer turno nos ha loado las excelencias de los presupuestos y la responsabilidad que dice de este presupuesto, yo, a ver si me contestan el segundo, me gustaría saber dónde dejó la responsabilidad en el presupuesto del 2022, porque no vino a pleno.
Se en aquel momento tamén a responsabilidade se borraba ou ali non estaba en vigor. Eso, en cuanto al presupuesto, amenazar que non van a cobrar os empleados, van a cobrar, non se preocupe. Ademais, eles os teñen claro. Eso de que viene el lobo, non. Xa non cola. Ustedes non poden desenterrar a Franco ni a ningún outro. Entonces, din que non van a cobrar os traballadores. Van cobrar, eles están tranquilos. Mire, os presupostos, estos xa están obsoletos, e ao largo deste pleno o imos a demostrar. Ademais, usted fala de que se non quere, lle di ao compañeiro de ICB, se non quere o náutico de Escarabote. Claro que o quere. Pero ano pasado tamén hubo nominativas e non había presupostos. Existen outras maneiras de aprobar as nominativas. Non houve problema. Non ven o lobo aínda. Esa é a realidade. Pero xa que falou, que dixo e recalcou que era concelleira de Deportes, por se alguén non lle quedou claro, aproveito para preguntarlle, cando vostede entregou as nominativas, incluso lles dou unha especie de placas que me enseñaron outro día algún club, algúns que recibían nominativas, unhas cousas así, que non sei como chamarlles aquelo, eran tonos verdes, tenía, algunha xente. Lles dixo que as subvencións de concurrencia iban a ir moi áxiles. Estamos falando do mes de setiembre. Ainda non cobraron. A ver se me lo explica. E sobre todo para ellos que me dijeron que por favor se lo preguntara, porque ellos quieren saber. Es más de un club la ha llamado para preguntarle por eso y no les ha contestado. Entonces, ya que no les coge el teléfono, hoy como tiene cámaras, le puede contestar directamente. No a mí, que yo no soy interesado, sino a los clubs que no han cobrado aún la concurrencia. Porque creo que la concurrencia se aprobó también en aquel pleno donde iban as nominativas, que había una partida para concurrencia. Bueno, muchas gracias. Muchas gracias. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ¿no? Señor Antonio García, segundo turno de intervención. Sí, moitas gracias, señor presidente. Bueno, coincido co que dice o señor Dieguez. Levamos 4 anos de goberno, a mí me gustaría saber cantos orzamentos se aprobaron. Ahora resulta que este é o maravilloso do mundo. Mire, levan gobernando 4 anos sin aprobar os presupuestos. Creo que se aprobou me parece. E volvendo por alusión ao que me dixo antes que eu minto, non minto, vale. Usted lle dixo vai unha nominativa para o náutico. O que non lle dixo é que iba dentro dos presupuestos. Mire, faga un extraordinario ou por o próximo pleno, que supoño que terá que haber outro, traiga esa nominativa como trouxa de Cabo de Cruz e verá como ya aprobamos, sin problema ningún. Vale. E que meterlle medo á xente, isto con que se non se aproban, ves que madre del amor hermoso, que non van a cobrar, que non, eso usted o sabe, non é así. Vale. Nada, simplemente, moitas gracias. Mire, lle contesto. Mire, hasta se delatou vostede, home, que eu chamín como presidente da mancomunidade polo tema da proba esta que se vai a facer en xuño, home. Mire, hasta vostede se delata vostede, home. Venga, hombre. Señora Torrado, segundo turno de intervención. É que non, diga, eu non dixen en ningún momento que aquí non fora a cobrar ninguén. Eso non o poñades na miña boca unhas palabras que eu non dixen. Eu dixen que este presuposto permitía poñer as contas claras, que podía actualizarse o presuposto e o gasto do ano 2023 en función do IPC e da situación real da economía boirense no ano no que estábamos. Eu non dixen que non iban a cobrar. Claro que van a cobrar. Eu non dixen eso. Por outra parte, claro que se viñeron
en outras ocasións, se veu con cargo remanente para subvencións de concurrencia. Sabe que fixen eu o último pleno cando votaron en contra? Ao día seguinte, a primeira hora da mañá, poñerme ao carón do concelleiro de Facenda para buscar unha solución, para intentar utilizar o remanente. Precisamente, estivemos mirando partida por partida e gracias precisamente a toda a labor de inversión que temos en este momento en execución, que está licitada e que está en fase de adxudicación con cargo ao ano 2022, non chega para poder facer toda a política de subvencións. O que escollemos? A unas entidades e non a outras? A los que nos gustan máis ou los que nos gustan menos? Non chega para todas. O remanente disponible en este momento chega, que o veremos para o próximo punto da orden do día, para pagar as facturas e chega para todas as obras que estamos executando en este momento. E mira, só llevo a relatar as que teñen que ver no ámbito do deporte. Cuberta do pabellón da Cachada, 172.000 euros, pavimento en Praia Xardín para o club de patinaxe e pavimento no xinasio de Santa Baia por importe de 150.000 euros, vestuarios no campo de Valiño por importe de 37.000 euros, a reforma da Casa das Colonias, o Club Náutico tamén de Cabo de Cruz, que foi no ano pasado e está financiado precisamente con remanente. Vamos, xa estamos casi nos 500.000 euros que hai que destinar para as obras que están en este momento en execución. O chicle non dá pa máis. Hai que utilizar precisamente os recursos do ano 2023 para poder facer frente ás necesidades dos clubs, ás necesidades das subvencións de ámbito social e as de ámbito cultural. Non chega para máis. O remanente non é infinito. Hai aquí os informes que acreditan que hai que pagar as facturas, que veremos no próximo pleno, e todas estas obras tamén, cando se acaben de ejecutar, hai que pagalas. Claro que sí. Mira, en relación á subvención de concurrencia, por desgracia, o personal técnico está de baixa e non pode rematar o proceso. En este momento estamos intentando facer unha contratación de persoal en sustitución para que poda rematar eses expedientes. O ano pasado pagáronse, resolveronse no mes de maio. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra, segundo turno. Gracias, señor presidente. A membro do Goberno que interviu para falar do orzamento dixo que é ela que non entende por que non se aproba este orzamento. Pois mira, deixámolo ben clariño o 30 de marzo, que foi o pleno pasado, no que este tema veu por primeira vez a pleno. O BNG fixo unha serie de exposición e dou unha serie de motivos, unha serie de razóns polo que non podía apoiar este orzamento. É como, claro, para uns temas hai que darlle dilixencia, darlle pa diante, que temos moita presa, pero no que xa está debatido, no que xa está votado, no que xa, é que despois, claro, que dicía o señor alcalde é que temos a xente de Boiro aburrida. Non me extraña que teñan aburrida, porque se fan estas maniobras de volver a traer a pleno algo que xa se debateu e algo que xa se votou, non me extraña que aburran a xente. Pois ben, convido a xente, porque eu non vou a estar aquí repetindo pleno tras pleno o mismo, os motivos polos que non apoiamos este orzamento, convido a xente que entre no YouTube e que busque pleno 30 de marzo, e aí está a intervención do BNG explicando os motivos claros polos que non apoiamos este orzamento, que, por certo, a señora Torrado tuvo un mes enteiro, porque estamos a 27 de abril, para escoitalo. Se non o entendeu, pudo escoitalo varias veces, dándolle a repetir. Ben, pois por que ven aquí este pleno? Por pura estrategia electoralista. Faltan 15 días para que empece a campaña electoral, e isto ven aquí por pura estrategia electoralista. Isto, señoras e señores, é a forma de facer política dun goberno en minoría. Eu non collen o primeiro turno de intervención, máis que nada, porque digo eu, bueno, pois igual teñen o apoio xa de outra forza para sacar o orzamento adiante, pero a miña sorpresa é que vexo que non, pero eles siguen RQR co mismo, RQR co mismo. E isto que significa? Pois que non respetan a vontade democrática dun pleno, porque se xa se lle dixo que non o mes pasado, se o 30 de marzo este punto non se vai adiante, para que volven a traer se non teñen o consenso de ninguén? Pois volven a traelo así, sin ningún cambio, porque intentan desprestixiar a oposición, dicindo, por que non nos apoian, por que non nos votan, intentan desprestixiarlo, porque como o mes pasado non lle debeu de dar o resultado que eles esperaban, pois agora volven a intentalo.
E, bueno, eso faime gracia escoitar, de que porque non entendo porque non se aproba, non queremos que cobren os traballadores. Home, entón que nos están dicindo? Porque nesta legislatura que dura 4 anos nunca se aprobou un orzamento en tempo e forma. En 4 anos nunca se aprobou un orzamento en tempo e forma. Eses traballadores, a miña pregunta é, entón que pasa? Non cobraron estes 4 anos? A ver, non tomemos tamén a xente por parva que non o merece, Despois fala de orzamento que, bueno, que leva 4 cousas, por iso non entendo por que non se apoyen. Pois o mellor o problema é ese, que só leva 4 cousas. Sen perspectiva de xénero, que é un acordo plenario que se acordou aquí, non reflexa un plan a medio e longo prazo para Boiro, non sabemos o que quere este goberno facer de Boiro. Eso sí, dixo que levaba 4 cousas. Tamén recordade que leva unha partida en investimento para espellos e sinais. Entón, debe de ser ese o plan. E logo temos que escoitar aquí que non pasa nada, que se poden facer modificacións de crédito para facer o que sexa, que o trámite de aprobar un orzamento, e aí manifesta tamén a coherencia, a señora Torrado manifesta a súa coherencia, que antes, cando estaba do outro lado, criticaba que se fixesen modificacións de crédito, e agora resulta que se pode cambiar e non pasa nada. Non me vou a estender máis neste punto, xa digo, porque xa está máis que debatido, xa lle demos 25.000 voltas no pleno do 30 de marzo, e este punto sí que non merece perder máis tempo con el. Gracias. Gracias, señora Suárez. Ten a palabra, señor Ruiz. Segundo turno. Moi ben. Gracias, señor presidente, e boas tardes a todas e a todos, que non o dixen aínda, porque non falei, xa non estou acostumbrado a estar unha hora pico calado. Bueno, tócame a falar agora. Bueno, oficiosamente, non é oficial, pero oficiosamente sí, bueno, estamos no último pleno da legislatura. Non vai haber outro pleno que trae aquí puntos para debater como os de hoxe, non? E non dixo eu que isto sea unha festa de fin de curso, pero, bueno, o talante podía ser outro, xa que hoxe máis que nunca todos os que estamos na mesa somos candidatos para a próxima legislatura. E algún incluso non vai a estar con nós. Entonces creo que o talante debía ser outro. E para, bueno, falar co exemplo, vou a pedir disculpas. Vou a pedir disculpas por aqueles erros que puden haber cometido esta legislatura e por aquela xente que se pudo ofender polas palabras que eu dixe. E vou a ser incluso máis explícito e vou a pedirlle disculpas ao grupo municipal do BNG, aos seus militantes e aos seus simpatizantes, porque no último pleno a verdad que non estuven acertado e dixen cousas das que me arrepinto e teño que pedir disculpas públicamente e o fago. E voume centrar xa no tema dos presupuestos, porque non quería eu un novo debate. Isto xa se debateu, como ben se dixo, estuvemos no pleno do mes pasado aquí unha hora e pico larga falando dos presupuestos, larga. E xa se falou dun lado da bancada do bos que eran e do outro lado dos malísimos que eran. Eso xa nos quedou a todos claro, xa se votaron e saleu que non se iban a aprobar. Pero fixéronse unha serie de manifestacións en ese pleno que mudan, eu creo que mudan, e por iso se traen hoxe aquí o sentir dos orzamentos. Nos durante este mes, bueno, tuvemos tamén chamadas de algún clube deportivo e de outras entidades dicindo que, bueno, que intentásemos outra vez sacar os orzamentos porque as nominativas eran importantes e en canto antes estuveran a disposición destas entidades, pois mellor. No debate do mes pasado, bueno, falouse deste orzamento e non se comentou nada en cuanto ás nominativas en contra de ningunha delas. Parece ser que estaban todos de acordo, incluso algúns grupos da oposición falaron de que se os trouxéramos aquí como nominativas, eles iban a apoiar esta proposta con cargo ao remanente. Eles iban a apoiar estas nominativas. E cando se falou da mellora do entorno da Plaza de Comoxo, falouse tamén deso. Traen a vostede como nominativa e nós, perdón, con cargo ao remanente e nós vamos a apoiar. Bueno, nós atendemos, collemos o pañuelo, atendemos a proposición, pero nos demos conta que non nos chega o remanente para atender a todo isto. Non nos chega, non nos dá. Non dá para atender as nominativas,
solo as nominativas xa non nos dá o remanente que temos ahora mesmo a disposición para atender. Entón, a única solución para poder atender a estas entidades e poder sacar estes proxectos adiante era volver a votar o orzamento tal e como estaba. Tal e como estaba e, efectivamente, como dixo a señora Suárez, unha vez aprobado, nun mes non dá tempo a facer nada co orzamento, é simplemente unha actualización da situación que hai, e o goberno que sala das urnas, terá que facer, evidentemente, como se isto se houvese aprobado xa fai moito tempo, terá que facer as modificacións que entenda oportunas para continuar o seu goberno o tempo que lle queda a esta anualidade. É ese o motivo polo que traemos hoxe aquí de novo este orzamento, para poder sacar adiante estas nominativas e este proxecto do Comoxos, e que ustedes o teñan a ben, e se non, votaremos o mismo que votamos na última vez, e isto quedará todo encima da mesa e terá que vir outro goberno que sea quen de sacalo adiante. Olvidóuselle a señora Suárez comentar que eu a chamei para intentar buscar un arreglo deste orzamento e non quixo tratar conmigo este tema. Pero, repito, se non sale, xa se dixo aquí, nós podíamos haber traído un presupuesto electoralista a máis non poder, e en vez de dedicar todo a gasto corriente como estamos dedicando, gasto corriente é pagar a luz, é pagar o gasoil, é pagar todo eso. En vez de traer este presupuesto, podíamos traer un campo de fútbol, podíamos traer un parque infantil, ou podíamos traer uns asfaltados grandes aí, podíamos traer moitas cosas neste orzamento e non o fixemos. Este non é un orzamento electoralista e non nos acusaron deso, non nos acusaron de que fora un orzamento electoralista, e sí que sinxelo. É un orzamento moi normaliño para os tempos que corren, e sin ningunha pretensión. O que queremos é intentar poñer en marcha as nominativas, se puderamos sacalas para adiante, sacar tamén esa do Club Náutico de Escarabote, que tamén nos parecía importante atender a esa petición, e esa é a única explicación que ten, que hoxe estemos aquí tratando un punto que xa se tratou outro día, nada máis. Gracias, señor Ruiz. Perdón, non. Moitas gracias, señor Ruiz. Ten a palabra. Señor presidente, por alusións. Por favor, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Señora Dores, do mellor non falamos, o sentir das palabras son distintas, non? Decirlle a compañeira do BNG, decirlle, se vostede non quere que os traballadores cobren, eso non é dicir que non van cobrar. É facerlle unha pregunta, nada máis, non? Señor Ruiz, mire, nos vamos a votar en contra dos presupostos. Cando vostede estaba na oposición, vou facer miñas as súas palabras. Ríese, porque xa sabe o que vou decir. Estos son os seus presupostos e os van a sacar adiante se poden cos votos que teñen. Eso que nos decía cando vostede era o portavoz da oposición. Pois eso é o que lle digo. Non creo que non variei nunha coma, do que nos decía vostede. En canto a se hubo chamada ou non hubo chamada, señor alcalde, eu ese tema non quería sacalo, eu non tuve chamada, tuve un WhatsApp de un representante da directiva, despois se queres yo enseño, vale? Porque solo sale o número de teléfono, non sale o tal, pone, hoy se lleva a pleno lo del náutico de Barraña. No sale el nombre del paisano. Yo puedo decir lo que quiera. No, además no hay nada. Hoy se lleva a pleno lo del náutico de Barraño. Nada más, a mí me han mandado ese WhatsApp y es lo que pone el WhatsApp. Y nada más, no pone otra cosa. Entonces eso es lo que pone el WhatsApp y no me habla de que vengan los presupuestos, no me habla de que venga como nominativa, tal. Hoy me dice, hoy se lleva a pleno lo del náutico. Evidentemente, yo no le he contestado el WhatsApp, también yo digo. En el orden del día no viene nada específico del náutico de Barraña, va dentro de todos los presupuestos. Era lo único que quería aclarar de ese tema, nada más.
Que ten que especificar que non mandín ese WhatsApp. No, ya le dije que me lo mandó, no dije que lo mandara usted, que me lo mandó un responsable de la directiva del Club Náutico, nada más, hasta ahí. Vale, entonces queda aclarado que yo no whatsappeé con nadie, muchas gracias. Bueno, pois nada, finalizamos este punto número 2 do orden do día e pasamos á súa votación. Votos en contra? 10 votos en contra, abstencións, 0 votos a favor, 7 votos a favor, por lo cal non quedan aprobados estos presupostos do exercicio 2023 por 10 votos en contra. Moi ben, pasamos ao punto número 3 do orden do día, o expediente 1176/2023, a aprobación inicial se procede do ditame de crédito extraordinario número 1/2023 financiado con remanente de tesorería para gastos xerais. Segundo turno, señor Antonio. Segundo, señor Dores Torrados. Segundo. Sí. Pero no, pero digo, no segundo. Vale. No primeiro, pois todos están a palabra. Vale. Gracias, señor presidente. Venga, dende BNG aceptamos as disculpas do señor Ruiz cara a nós, como non podía ser de outra maneira. A chamada, que eu me olvidei de explicar, home, é que eu cando estou nun pleno que é público, teño a ben xa por respeto á persona que me chama, pois non dar datos que son, entendo, do ámbito privado, pero xa que saca o tema, pois quero explicar porque eu non aceptei ningún cambio de orzamento, porque evidentemente xa tamén me preguntou se quería colaborar para a primeira vez que os presentou e xa lle dixen que non. E os motivos do BNG cales son? Pois que vostedes non cumpliron co acordo que tiñamos no 2021 das propostas, porque no 2021 lembre que votamos a favor do orzamento, e máis, fomos a única forza que en primeira instancia, a primeira vez que os levou a pleno no mes de xuño, fomos os únicos que votamos a favor, e volvémolo a facer xa cando vencía o ano, cando xa non era un orzamento, cando era unha liquidación do gasto. E por qué? Porque tiñamos un acordo e o BNG fixo unha serie de propostas que vostedes, con cargo a remanente, pois iban a facer, iban a cumplir, pois en todo este tempo, desde 2021, falta a primeira. Entón, se vostedes non cumplen cos acordos, se vostedes non cumplen co BNG as propostas que fai, para que vamos a estar traballando? Porque, ademais, as propostas, se quixera tela, xa o dixen outro día no pleno, que non lle quedou claro, por eso que insisten, o BNG traballa a través de mocións, a través de solicitudes que fai a través do rexistro, e a través de propostas varias que fai. Entón, nese sentido, se vostedes quixeran recoller algunha proposta das que fai o BNG, xa o podían ter feito. Era Suárez, ciñase o punto, mas non acabamos máis, por favor, ciñase o punto, estamos no punto número 3, xa está claro, xa terminamos os presupostos, ciñase o punto número 3, e que senón... Vale. Ben, gracias. Solamente aclarar que non teñen un orzamento electoralista, porque as obras electoralistas van á parte, van con cargo remanente. 2 minutos, home, veña, xa está justificado, díalle o punto número 3, por favor. É que o punto número 3 é o mesmo. Explíquese. É o mesmo chantaxe e é o mesmo tamén que volven a recalcar, porque este punto número 3, que é modificación de crédito para pago de facturas con cargo ao remanente, xa se lle explicou, eso non é maneira de funcionar, non se poden facer gastos sin partida orzamentaria, sin consignar partidas, sin ter cartos, gastamos, quero recordar que non son facturas de cousa menor, son 2 millóns de euros en facturas. Que volvan a traer aquí, si previsiblemente vai a pasar igual que co orzamento, entendo que non teñen o acordo de ningún grupo, pois nós non temos ningún motivo para cambiar o noso criterio do voto, nin para cambiar a nosa forma de pensar a respecto do pleno do 30 de marzo, nada máis. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra, primer turno. Gracias, señor presidente. Sí, este é outro dos puntos que veo o pleno anterior, e nós xa no pleno anterior temos anunciado de que o íbamos a traer a todos os plenos que fixera falta para intentar sacar adiante o pago aos proveedores, que é do que se trata este punto. Efectivamente, o ano pasado quedaron sin crédito un total de 2.173.000 euros en facturas pendientes de pago, e hubo un remanente, hubo un aforro de máis de 3.700.000 euros.
houve un aforro. Isto é difícil de entender, eu sei que, bueno, para que non este acostumado a como funciona a economía das administracións, é difícil de entender, pero é así. Quedaron sin pagar 2.100.000 euros en facturas e tuvemos un aforro de 3.700.000. Bueno, pois nós o que facemos na nosa proposta é simplemente utilizar o aforro para pagar as facturas, non é nada máis. Coller o aforro que timos do ano pasado, que son 3.700.000 euros, e parte deles pagar as facturas que nos quedaron pendientes, porque temos que corresponder con eses proveedores que fixeron os traballos que se lle encomendaron por parte da entidade, por parte do Concello de Boiro, e o que temos que facer é abonarlle as facturas, e de eso se trata o punto, non saleu no pleno anterior, pero, bueno, nós, xa dixemos que íbamos a traer este punto ás veces que fixera falta, porque hai que responder cos proveedores. E querolle tamén agradecer o sentido da institución, o sentido institucional que tuvo o Bloque Nacionalista Galego no pleno anterior, que dixo que non lle gustaba que se hubesen feito gastos sin consignación presupuestaria. Efectivamente, dixo que non lle gustaba a fórmula que nós utilizamos para facer estas cousas, pero que ela se iba a abster se queríamos aprobar as facturas que aprobase o goberno, e ela non iba a ser pedra para que isto non salira para diante. Bueno, pois eu xe quero facer ao resto de forzas políticas ese rogo. Se non están de acordo en como se fixo o gasto, se non están de acordo na forma de contratación, bueno, pois deixenlle polo menos ao goberno que lle faga frente ás facturas co aforro que foi quen de sacar do ano pasado, e abstéñanse neste punto, porque a súa abstención vainos a nos a permitir pagar esas facturas. Eso é o motivo polo que traemos a este pleno esta proposta. Muchas gracias, señor Riz. Primer turno, sí, tenga palabra. Muchas gracias, señor presidente. Mire, durante toda a legislatura creo que lles vin dicindo que nos non recibíamos ninguna chamada para aprobar nada. Onte recibín a chamada do señor alcalde por este punto. Señor alcalde, nos vamos a absternos por responsabilidade para que cobren os proveedores. Pero no por ello quiero decirle una cosa, en este caso es a la consellera de Cultura. Mire, hay pendiente una factura de 1.300 euros de la Organización Juvenil Española, que non é unha banda militar, la OGE. Eu entendo que por temas políticos usted traiga unhas raíñas magas, pajes, pajas ou lo que quiera usted tal, llamarles, e que incluso non as leve a aqueles que durante 45 anos están traendo a cabalgata de Reis a Boiro, non? Esa OGE, esa banda, é unha organización juvenil española, non unha banda militar, leva desde que empezou a cabalgata vindo a Escarabote, vindo a Boiro, ca cabalgata de Reis. Entonces, creo que debe reconsiderar el hecho de pagar esa factura, igual que tuvo a ben pagar as das raíñas magas e dos pajes, pajas e demais. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Señor Rodríguez, señor Antonio, segundo turno, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, pois como estamos vendo, eu tamén recibín unha chamada de vostede ayer pedíndome que apoyara este punto ou como pouco que me abstuvera. Co pouco que falamos chegamos a un acordo. Non sei por que usted non fixo isto cos presupuestos e con outros puntos que podía haber tratado. Mire, non me gusta a relación de facturas para nada. De feito, eu había pedido explicacións sobre a factura da Filarmónica que veu e non se me dou. Pero, bueno, por coherencia e responsabilidade, nós vamos a absternos tamén para que ustedes podan sacar adiante que é a súa responsabilidade este punto. Moitas gracias.
Moitas gracias, señor Antonio. Eu renuncio ao Sí. turno que hai xente Sí, que... vale. Señora Suárez, segundo turno. ¿No? Señor Ruiz, ten a palabra. Nada, agradecer, atender a solicitud que se fai dentro do Goberno para que estas facturas podan salir adiante. Agradecer aos grupos a posición que collen en este pleno. Moitas gracias. Vale, moitas gracias polo apoio. E nada, vamos a pasar a votar este punto número 3 para o pago de facturas con cargo ao remanente. Votos en contra? Abstencións? 7, 8, 9, 10 abstencións. Votos a favor? 7 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto número 3. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4 do orden do día e o expediente 1996/2023, inclusión do proxecto no POS adicional 2023 e solicitude de subvención á Xunta de Galicia. Empezamos primer turno de intervención. Señor Rodríguez, ten a palabra. Señor alcalde, voy a intervir para pedir disculpas porque no me atopo en condicións físicas mínimamente accesibles para participar activamente no pleno. Teño un forte dolor de cabeza e pidolle permiso para ausentarme e abandonar o pleno. Vale, pues oye, non está, non nada. Moitas gracias e que non sea. Me atopo ben. Gracias. Continuamos. Primer turno de intervencións. Señor Antonio García. Sí, señor presidente, moitas gracias. Bueno, en este punto adiantar xa sí. En este punto quero adiantar xa o voto a favor. Voto a favor porque hai 2 anos o meu compañeiro Velo se había reunido con parte da directiva do Lampón e habían pedido que apoyase este proxecto e, por supuesto, lle dixo que sí. Hai un ano, o señor Velo, eu e o señor alcalde, nos reunimos, creo que foi polo mes de marzo, e lle dixemos que a condición, unha das condicións para que nós seguíramos apoiando as súas propostas era que levase isto a pleno. Bueno, polo que teño entendido, estuvolle prometendo que si para o mes, para o outro, nunca daba chegado. Bueno, chega tarde, mal e arrastro, pero nos vámoslo a apoiar. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Torrado. Sí, bueno, pois, efectivamente, evidentemente, como non pode ser de outro xeito, vamos a apoiar esta proposta, porque, de feito, este é un traballo que leva moitos anos fraguándose dentro do Club Sporting de Lampón. Eu recordo que o mellor aínda hai aquí algún membro que a primeira vez que se incorpora ao inventario de bens o campo da mina pois foi na etapa do bipartito, onde en aquel momento eu era concelleira de deportes. Ademais houbo tamén un tema xudicial que alongou un pouco a situación, que durante todo este tempo dende o club intentaron facer todo o posible para poder chegar a este momento. Penso, ademais, que metelo agora dentro deste plan de obras e servicios donde se financia gran parte desta actuación terá que ser tamén axudada ou complementada ou ben, como facemos aquí, solicitando unha subvención á Secretaría Xeral de Igualdade, non, de Deporte neste caso, ou ben tamén nos correspondentes plans de obras municipais que vayamos executando ao longo do ano.
máis menos se está facendo a campo de erva artificial por legislatura. Eu creo que ese é un ritmo que para a capacidade económica que ten o Concello de Boiro que é asumible. O primeiro foi o primeiro de Vistalegre, despois houbo nas seguintes dúas legislaturas outros dous, e agora, bueno, pois agora por fin, despois de tantos anos, despois de tanto traballo por parte do Club Sporting de Lampón, pois agora en este momento pois ven este proxecto pois para ser financiado a través dunha subvención da Diputación da Coruña, non? Parabéns ao club pola insistencia, polo bo traballo, por facer todo o posible para que este proxecto faga e sexa posible a maior brevidade posible, e seguiremos avanzando tamén pois co resto de entidades deportivas do noso Concello, porque as necesidades en deportes sempre son moitas, porque gracias a Dios temos unha actividade deportiva moi importante no noso Concello, e pois dende o Concello temos que estar a disposición de que estas infraestructuras pois se vayan executando pois a maior brevidade posible. Parabéns ao club, e creo que ese é un día pois importante para a parroquia de Lampón e tamén para o Club Sporting de Lampón, que por fin pois xa poda acceder a iniciar o traballo da dotación do campo de erva artificial para esa instalación. Moitas gracias, señora Torrado. Primer turno de intervención, señora Suárez. Segundo, señor Fajardo, ten a palabra. Primer turno. Gracias, señor alcalde. Boas tardes, noites ao respetable público que nos acompaña hoxe. Un saludo cordial. É dicir que as promesas electorais eu creo que están para cumplilas, non? E a palabra debe ser sempre o mellor documento. En xuño de 2020 presentábase unha petición formal do Clube Sporting de Lampón, acompañado de 600 firmas na que solicitaban ao señor alcalde a renovación do campo da mina e se poidera traer ao pleno da corporación a súa aprobación. Como concelleiro de deportes que eran esas datas, púxeme mans a obra para acadar un proxecto que cubrira as necesidades que este clube demanda e os seus xogadores, socios e afición tanto necesitan. Ademais, por suposto, de ser unha instalación deportiva de titularidade municipal. Teño que decir que é unha enorme satisfacción para min que hoxe se cumpla todo isto, e máis satisfacción será se esta obra sae daqui hoxe aprobada. Por suposto que quero agradecer ao alcalde Martiño, aos meus compañeiros a súa implicación e apoio que dende o minuto 1 me dispensaron. Moitísimas grazas. Gracias, señor Fajardo. Sí, ten a palabra, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Ben, nos anunciamos xa a entrada que vamos a votar a favor deste proxecto, pero me gustaría incluso que os grupos no segundo turno foran un pouco máis alá, non? É dicir, este proxecto vaise, según el proxecto presentado, que nos han presentado a 673.325 euros con 59 céntimos. Este proxecto foi redactado ou acabou e foi entregado en febreiro de 2022, non? É dicir, a ninguén lle escapa a inflación desde febreiro de 2022 hasta aquí, non? É dicir, si poñemos o que han subido aproximadamente os materiales de construcción, habría que contar con 134.000 euros aproximadamente a maiores, ou si queremos ser un pouco máis conservadores, o IPC anual está en un 6%, falaríamos de 40.400. É dicir, a subvención que pedimos con este pos adicional, aínda con o proxecto este que vostedes nos presentan, aínda lle faltan 178.000 euros, e din que, bueno, que se pedirán á Secretaría Xeral do Deporte, senón con fondos propios. Pero é máis, eu creo que debía ejecutarse no momento que lle deran o visto bo desde
desde a Diputación, non? Cando aproben o proxecto que vostede, bueno, que esta corporación vai a propoñer, eu me gustaría propoñerlles un compromiso a todos os grupos para que del equipo de goberno que salga en las próximas elecciones un dos primeiros puntos que se traigan a este pleno, non vou dicir o primeiro porque hai cosas técnicas que non poden vir, non, no primeiro pleno, que se traiga a solución a isto, e se non é vía fondos a través do presuposto, porque non cheguen ou non cubra esa necesidade, que incluso se valore a posibilidad de ir a un endeudamento por ese importe, para que se poda iniciar as obras, se é posible, antes de que finalice este ano. Nada máis. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Sí. Entonces pasamos a votación. Sí, así. Vale. É que preguntei, nadie dixo nada. Pois ten a palabra. Hai que estar máis atenta. Vale. Ten a palabra, señora Suárez. Disculpen ustedes, hombre. Gracias, señor presidente. Ben. Quero explicarme ben para que non haxa ninguna dúbida. Acaba de dicir o señor portavoz do PP que aquí falta algo que lle gustaría que profundizáramos no tema, e o que vou a facer eu. Mira, se foi unha promesa electoral, isto puido ter vido a pleno en 4 anos. Se o proxecto se acabou a finais do ano pasado, pois tamén no mes de febreiro se aprobou aquí un POS e non contemplaba esta obra. É un pouco curioso que veña hoxe aquí así a calzadora este pleno, cando falta un mes para as eleccións e cando aínda non está todo posto sobre a mesa, porque eu, para que me entendades, quero explicar parte por parte o que estamos aprobando hoxe. Mira, e para o BNG sería moi fácil chegar aquí, porque ademais para o mes hai eleccións, e para quedar ben pois con parte dos veciños de Lampón, pois non profundizar en detalles, como dixo o portavoz do PP, tirar para adiante, pero claro, hai cousas que hai que argumentar, porque hai que explicar, porque a xente ten o que saber. E no BNG, pois, bueno, gustan ser responsables ca xestión dos recursos públicos, ca xestión do gasto, e entón, por coherencia e por principios, pois, queremos que así sea, entón quero que analicemos este caso por partes. Primeiro, o que hai aquí para incluir no proxecto do POS adicional, o que ten este Concello é unha circular do 18 de abril, hai escasamente 9 días, do 18 de abril, na Deputación, no que esa circular di: a cantidade que lle responde a Boiro por achega provincial é de 666.912,26 euros. Claro, a Deputación tamén están facendo campaña porque falta un mes, entón, eles o que mandan unha circular anunciando as achegas, porque eso tamén... E logo di: as instruccións para a elaboración de dito POS adicional enviaránselle ao Concello máis adiante. Isto que quere dicir? Que aínda non hai normativa para participar. Aínda non hai normativa para participar con este proxecto. E segundo documentación que temos, proposta de alcaldía, a chega do POS plus adicional de 666.000 euros con, bueno, 666.912 euros con 26, tal e como viña na chega na circular da Deputación. Hai un proxecto aprobado no POS plus adicional, como vos dixen antes, do mes de febreiro, que é un parque encima de vila, que a esa cantidade que ven da Deputación xa lle hai que quitar os 178.365 euros que vai a costar ese proxecto do parque. Entón, o que queda libre do que ven agora da Deputación, dos 666.000 para outros proxectos, son 488.000 euros. Vale. E que quero explicar con isto? En resumen, que non chegan os cartos do POS para este proxecto, porque o proxecto ten un importe de 673.325. Entón, non chegan os cartos. Se nos quedan do POS 488.000 e o proxecto costa 673, agora hai que sumar o que xa se dixo aquí, que é un proxecto do ano pasado, que hai que ter en conta a inflación, pois aínda faltarían máis cartos. E o que estamos aprobando, que quede claro, o que estamos aprobando é incluir, xunto co Parque de Cima de Vila, que xa está aprobado do pleno de febreiro,
o campo de fútbol do Lampón. Logo aprobamos solicitar da Xunta unha subvención polo importe que sexa necesario, o sea, que ainda está sin cuantificar, para financiar íntegramente este proxecto. E a continuación a proposta é de non acadarse a subvención necesaria para financiar o proxecto, a cantidade necesaria aportarase con cargo a fondos propios do Concello, sen explicarnos aínda de onde van a sacar eses cartos. Por iso eu falaba ao principio da miña intervención da responsabilidade ca xestión dos recursos públicos. E logo, claro, se os veciños fixeron esa solicitude, tal como dixo o compañeiro Marcos no 2020, porque ven agora de maneira improvisada a pleno, porque non temos as cuantías de maneira improvisada, e non veo antes. Pois ao mellor é porque estamos a un mes das eleccións. Pensamos que o Goberno sí que tivo tempo de presentarnos unha proposta razonable, e ollo tamén que non temos ningún informe de intervención, que é algo que exixe a Deputación. Cando concorremos neste posto, a Deputación exixe que sobre cada obra haxa un investimento financieiramente sostible, e eu polo menos non teño ese informe de intervención. É que non hai. E ollo, estamos aprobando a inclusión no POS, pero ao que eu entendo non estamos aprobando o proxecto, e entón é o que moito me temo, é que isto terá que volver a vir a pleno no seu día, tal como anunciaba o portavoz do PP, cando saian as bases, porque a Diputación sí que exixe que os proxectos estean aprobados, e aquí non se recolleu na orden do día ningún punto no que se fose a aprobar este proxecto, porque o que aprobamos é o que vos explico, o que vos expliquei anteriormente, incluir xunto co Parque de Iceme de Vila isto, solicitar da Xunta os cartos necesarios para financiar o proxecto no seu conxunto, porque xa é sabido que non chegan, e se non se consigue esa subvención, pois asumirá o Concello con fondos propios. E claro, esta é a xestión que hai. Entendemos que é unha proposta un tanto improvisada, e o arranxo para ese campo de fútbol vai a supoñer máis de 700.000 euros. E quero dizer algo importante, e que non se malinterprete. Estou segurísima de que moitos veciños e veciñas de Lampón, cando solicitaron o campo e cando fixeron a firma, ao mellor nunca pensaron que o custo do arranxo do campo de fútbol podía chegar a esa cifra de 700.000 euros. Bueno, pois si... Bueno, pois... Nós non estamos para nada en contra da obra do arranxo do campo de fútbol, e tanto é así que non estamos en contra, non imos a votar en contra, só queríamos que quedara sobre a mesa que isto de traelo así a pleno, bueno, xa o concelleiro recoñeceu que era unha promesa electoral, vai a ter que volver a vir a pleno, e, bueno, houve pós que se aprobaron durante estes 4 anos no que se había intención de metelo, púdose meter. A maiores, hai necesidades básicas no Concello, hai parroquias, incluso a parroquia de Lampón, mira, a parroquia de Curros non ten saneamento, incluso na propia parroquia de Lampón, as aldeas de arriba, nin siquiera teñen saneamento, hai necesidades básicas, e, bueno, por responsabilidade cos recursos públicos, pois ímonos a abster, porque xa digo, non estamos en contra do arranxo do campo de fútbol, para nada, se estuéramos en contra votaríamos en contra, pero, tal e como relatei na miña intervención, isto vai ter que volver a vir a pleno, estes precios están sin actualizar, e entón, pois, por responsabilidade política, pois, ímonos a abster. E xa digo, non temos nada en contra do arranxo do campo de fútbol, porque entendemos que todos os clubs teñen dereito a ter unhas instalacións e a poder practicar deporte nunhas condicións dignas. Repito, non se me malinterprete, é por todos os razonamentos que acabo de poñer aquí sobre a mesa, que incluso outros compañeros da corporación pediron que entrásemos en detalles. Nada máis. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, como non. Vai a ter que vir máis veces, evidentemente que vai a ter que vir máis veces, porque se nos desconceden esa subvención que íbamos a pedir a Xunta, se ten que volver a vir. Claro que vai a vir máis veces. O que estamos hoxe adquirindo aquí é o compromiso de que isto se vai sacar adiante.
eso que estamos adquirindo aquí. Que tiña que vir antes? Pois sí que tiña que vir antes, porque nós, nas conversas que tuvemos con eles, tamén lle prometemos que tiña que vir antes. E nós peleamos para que no remanente pudese vir, e non fomos capaces de metelo. Porque non nos chegou o remanente. Porque, bueno, todo subeu, como ben dixo o portavoz do Partido Popular, e houve que pagar máis facturas, uns importes máis altos nas facturas do que quixéramos, e non pudemos traelo antes, que a nosa intención era traelo antes. E traémolo agora porque, gracias a Dios, a Diputación, bueno, pues nos comunica que temos esos cartos, que temos 699.000 euros. E o proxecto está en 670 e pico mil. O sea, que a partida que nos dá a Diputación xa chegaría para o campo. E o Parque de Madevila está aprobado tamén. Claro que está aprobado. Claro, no, pero quen dixo? Déixeme falar, señora Suárez. Déixeme falar. Si fórsemos electoralistas, dedicábamos todo ao campo de fútbol e xa estaba. Pero non. Nos aprobamos aí atrás, non hai un par de meses, que íbamos a facer aquel parque de Cima de Vila. E aquí estámoslo manifestando tamén. Vais a facer o parque de Cima de Vila e vais a facer o campo de fútbol da Mina. E vais a solicitar á Xunta de Galicia un cacho dese campo que vai a ser cunha subvención. E despois, se a Xunta non aporta, que nós vamos a pelear para que aporte, se a Xunta non aporta, pois farémolo con fondos propios. Como? Bueno, pois eu penso que non vai facer falta pedir un crédito. Penso que non, pero se fixera falta, habería que pedir o crédito. Se fixera falta. Eu penso que non vai facer falta. Repito, adquirimos todos aquí, hoxe, o compromiso de que este pos adicional, estes cartos se van a dedicar a esas dúas obras. O Parque de Cima de Vila, que non lle quitamos aos veciños, e o campo de fútbol da Mina. Que vamos a pedir unha subvención á Xunta de Galicia para que participe no campo de fútbol da Mina, que últimamente está se olvidando un pouco de Boiro, e queremos que se acorde de nós. Queremos que se acorde de nós e que participe tamén nas nosas instalacións. E se non quer participar, bueno, pois buscaremos os fondos, e se hai que pedir un crédito, pedirase un crédito. O que estamos adquirindo hoxe con esta proposta é ese compromiso. Nada máis. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz, ten a palabra, segundo turno. Sí, muchas gracias, señor presidente. Bueno, como ya contestó el señor portavoz del PSOE, le iba a consultar al secretario, a la señora interventora, si tenía que volver de nuevo a pleno. Parece ser que sí que tengo que ver, pero bueno, nos adquirimos o compromiso de que si volve a pleno o apoyaremos, pero espero que cando volva a pleno, goberne quen goberne, o acompañe ca totalidade da financiación. E xa digo, creo que é posible, non sei cando mandarán a Diputación para isto, xa estos días, bueno. O sea que isto podría haber a pleno, se se toma posesión os números a mediados de junio, vamos poñerlle agosto. Vamos a poñer agosto. Hai posibilidades de que en agosto veña a pleno e que se poda incluso empezar as obras este ano, que sería o ideal, e que eso é só unha mala noticia para o Sporting Lampón, que teña que xogar a mellor a mitad da temporada noutro campo, non? Pero bueno, ao fin será bo e demais. Creo que sí que sería importante que empezaran a ver o tema dos precios. Non vai a ser que, bueno, xa sabemos que hubo un problema con unha licitación que quedou sin que nadie se presentara porque, bueno, porque non cubría os costes, non? Como isto é de febreiro, como dixen antes, 2022, pois sería importante. Eu fixen uns números así a mano alzada polas referencias que tiña, que habían subido os materiales de construcción, o IPC e tal. Bueno, espero que sea algo menos, polo ben das arcas municipais, pero, bueno, é importante que se faga porque a corporación que salga elexida o 28 de maio teña xa o traballo adiantado e poda poñerse máis a obra. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Vamos a pasar a votación deste punto número 4. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Votos a favor? Moi ben. 14 votos a favor, porque falta Carlos. Polo cal queda aprobado este punto número 4 de inclusión do POS o campo de fútbol da Mina. Moitas gracias.
Se lles parece, facemos un pequeno... Se lles parece, facemos un pequeno receso... Sí. Se lles parece, facemos un receso de 10 minutos, sí? Moitas grazas.
Bueno, boas noites a todos. Retomamos o pleno de hoxe no punto número 5, o expediente 269/2023, designación dos membros da Comisión de Estudo para o restablecemento do servicio público das actividades deportivas a desenvolver no edificio multiusos de Acachada. Bueno, antes de iniciar, o que lle pido celeridade nas intervencións para poder terminar todos os puntos. Primer turno de intervención, alguén quere participar? No? Segundo turno? Sí, ten a palabra, señor Torrado. Perdón, señor Antonio, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nada, isto é un punto, indicar simplemente que é un punto que se trouxo da outra vez, xa se debateu, e nós vamos a ser coherentes co que habíamos votado da outra vez. Moitas gracias. Gracias. Señora Torrado, ten a palabra. Bueno, pois volvemos a traer este punto porque é un requisito indispensable para poder municipalizar a piscina municipal, o igual que é para municipalizar calquer tipo de servicio público, como pode ser, que aquí tamén houve mocións nese sentido de iniciar os trámites para a municipalización do servicio do SAD, e, tal e como di o propio informe de Secretaría, o artigo 97 do texto refundido de reguladora do réximen local establece claramente, e dou lectura ao mesmo, que é un requisito obligatorio. Para poder municipalizar, para poder facer o servicio de municipalización, debe designarse polo Pleno unha comisión de estudo composta por membros da mesma, por membros da corporación e de personal técnico. Os membros corporativos deben ser maioría. Hai que entender e esa comisión de estudo elaborará unha memoria relativa aos aspectos sociais, xurídicos, técnicos, financeiros do servicio público para a fórmula de xestión, elaborando tamén o proxecto de tarifas e o proxecto de regulamento. Dito isto, queda claro, xa estaba claro no pasado pleno, porque este informe xa figuraba aquí no expediente, que é obrigatorio para poder continuar co expediente de municipalización da piscina crear esta comisión. E quero que quede claro e que a xente que nos este escoitando sepa que isto é un requisito obligatorio. Si queremos municipalizar a piscina municipal, hai que dar este paso. Este é un requisito obligatorio para poder chegar ao fin que en esta corporación xa demos mostras de que é o noso obxectivo para poder municipalizar ese servicio público. Desde Torrado, señora Suárez, segundo turno, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, como xa se acadiantou aquí o compañeiro Antonio, xa dixo, isto veu ao pleno do 30 de marzo, que pasa que hoxe é o pleno bis. Este tema xa foi tamén debatido e tamén xa foi votado, e tamén, claro, como non tuvo o resultado esperado, porque, claro, son gobernos en minoría que non falan ca xente, non consultan, non preguntan, despois incluso aproveitaron algúns grupos deste goberno para salir en prensa e intentar desprestixiar a oposición, nomeadamente ao BNG, porque impedíamos a municipalización da piscina. E aquí é onde se ve a bipolaridade da concelleira de Deportes, porque no pleno pasado dixo que a piscina levaba xa máis de 2 anos e medio municipalizada e que agora que non se podía municipalizar, pois casi que por culpa da oposición, pero casi que por culpa do BNG, aproveitando tamén esa costumbre que teñen de facer política rastreira contra o BNG, de que non estábamos pola municipalización da piscina, cando é mentira. Como non vamos a estar pola municipalización da piscina se foi unha proposta nosa? Se nós estamos pola municipalización e pola xestión directa de todos os servicios que se poidan prestar no Concello. O que non estamos, que ao mellor a algunha xente non lle quedou claro, o que non estamos é para sacarlle as castañas do lume a quen non sabe xestionar.
Porque, claro, abrir a piscina sin municipalizar a 3 meses dunhas eleccións, eso sí, gratis para todos, para sacar rédito electoral, para iso non chaman ao BNG. Por que non crearon a comisión 3 meses antes? Porque plenos neste Concello hainos todos os meses. Hai todos os meses pleno neste Concello. Por que non trouxeron esta proposta a pleno antes? Porque era máis fácil presumir por aí de que eles abriran a piscina, que solo ellos solitos se lo guisaron e se lo comieron, pero que non é verdad. Non é verdad, porque a piscina, como di ela, que é un requisito imprescindible crear esta comisión tiña que estar creada cando abreu a piscina hai máis de 3 meses. E se non foi así, pois cuidado, a ver se xa non incurriron en algunha ilegalidade, porque se é pola lei que acaba de ler usted requisito imprescindible, pero aquí pasamos de todo, abrimos igual, porque aquí o que importa é a foto, o que importa é o titular na prensa de que se abreu a piscina. Eso sí, gratis para todos, porque así sacamos máis rédito. Agora, fixeron eso, xa cometeron a ilegalidade e agora, como non saben que rumbo vai a tomar esa xestión desa piscina, pois agora veñen aquí, veñen a intentar coaccionar ao BNG non estamos para nada en contra da municipalización da piscina. O que estamos en contra é que un goberno en minoría nos obrigue a formar parte dunha comisión para que lle saquemos as castañas do lume, porque si sabe, como acaba de ver vostede de ler a lei, se ler toda a normativa, di ben claro que debe de formarse unha comisión por políticos e con técnicos, pero non di en ningún momento que teñan que ser representantes de todos os grupos políticos. Poden ser os 5 do PSOE. Porque nos obrigan a nós, ademais hai que ter desfachatez, hai que ter cara dura e hai que ter, pois xa non sei como chamarlle, para estar nun goberno en minoría, crear unha comisión con representantes de todos os partidos sin consultarnos, nin preguntarnos siquiera se queríamos formar parte desa comisión. Por qué? Porque como xa isto non está desde o inicio, porque como xa a piscina a abriron saltándose a norma, pois agora o que pretenden é emporcallar a toda a oposición e que todos formamos parte desa comisión, porque se a cousa sale mal e a culpa é repartida, pois entonces así os demais lavamos os trapos. Pois non. No BNG non está disposto a sacarlle as castañas do lume a ninguén, e máis, cando no pleno pasado xa viña este punto, non se nos preguntou se queríamos formar parte, e o que é grave, nas comisións informativas ni siquiera porque digo eu, se non nos ven por aí, ou din que non teñen o noso teléfono, houve comisións informativas para preguntarnos, mira, vai esta proposta de crear unha comisión con membros, con representantes de todos os partidos políticos, queredes formar parte? A nós nunca se nos preguntou, pero como sabemos, porque sabemos a maneira de funcionar desta xente, sabemos o trasfondo que hai detrás de todo isto, porque cando non se leu adiante xa sabemos quen foron os primeiros en salir en rolda de prensa para intentar desprestixiar ao BNG. Pasa que, claro, como xa o dixen antes tamén, como non lle tuvo a repercusión que eles pretendían, pois agora volven a traelo tratando de culpabilizarnos porque non lles leu o punto adiante. Abriron a piscina pola súa conta de riesgo e agora, pois, volven a traelo aquí para intentar volver a desprestixiar, para intentar, porque en Boiro, por sorte ou por desgracia, todos nos conocemos, todos sabemos a forma de funcionar de cada quen, e si, a comisión é un requisito imprescindible. O que non é imprescindible é que o BNG este formando parte desa comisión, e nós non lle imos sacar as castañas do lume a ninguén. Máximo, a 15 días de que van a empezar unha campaña, esa comisión ten que estar traballando para sacar unha memoria con todo tipo de requisitos técnicos, legais, de viabilidade, ten que sacar unha memoria, esa comisión, esa memoria ten que ter, que tamén o di a lei, 30 días a exposición pública, a ver que sentido ten que mo expliquen que se crea unha comisión agora, ao mes dunhas eleccións, cando pode haber alegacións, cando ao mellor a comisión que se cree hoxe a un mes dunhas eleccións, nin siquiera despois está a mesma xente que se creou. Explícome. Hoxe creamos a comisión e a xente que forme parte desa comisión dentro dun mes ou mellor xa non está. Que pasa? Volvemos a crear a comisión? É que agora xa chegan vostedes moi tarde. Se pretenden culpabilizar así a oposición, é que, de verdad, chegan vostedes moi tarde. Esta comisión tiñese que crear, eso sí,
convidando a formar parte, preguntando quen quere formar parte da comisión ou non, pois meses antes de abrirse a piscina. Agora, claro, como non teñen por salida, como non saben por onde tirar e non saben como se vai a xestionar, pois queren a axuda de todos. Pois, oiga, non. O BNG, máximo, xa digo, a un mes dunhas eleccións, que non se sabe despois se a xente que forme parte da comisión vai a seguir estando, non vai a formar parte da mesma. Sentindo moito, o intento foi bo. Grazas. Señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias. Isto, bueno, efectivamente xa vamos un pouco apurados porque falta un mes para as eleccións. Isto xa se trouxe o mes pasado, entón xa levamos un mes de retraso porque non se aprobou o mes pasado. Claro. Bueno, hoxe manifestou o Bloque Nacionalista Galego que efectivamente a creación da comisión é imperativa e así ten que ser. Eu, despois de escoitar, meter a todos os grupos políticos para que todos formen parte da comisión é un acto de transparencia para que todos estemos presentes e vexamos o que os técnicos nos van a decir, porque son eles os que van a emitir os informes e facer os estudios. E vamos, a nosa proposta foi que houbera, por parte de cada grupo municipal, bueno, pois unha persona ali, para como transparencia, para que vexa como é o proceso. Pero, bueno, despois de escoitar o Bloque Nacionalista Galego, eu xa lle adianto ao secretario que mañán lle trasladarei que se non fai falta que estén todos os representantes políticos en esa comisión, o Bloque non vai a estar en esa comisión. Xa meteremos nós a unha persona do noso goberno e xa terá que o Bloque asumir o que se designe en esa comisión. E terá que facer as preguntas, pois non sei, por registro de entrada ou como teña que facelas para poder enterarse. Un fai as cousas porque pensa que é a mellor maneira de facelas e resulta que lle dan a volta e lle din que así non. Bueno, pois así non se preocupe usted e xa lle adiantamos que na confección desa comisión, se non é preceptivo que este o Bloque Nacionalista Galego, pola nosa parte non vai a estar. Gracias, señor Ruiz. Señor Turno, García Díaz, ten a palabra. Muchas gracias. A 15 días de iniciar la campaña, pues bueno, esta comisión non garantiza que o PSOE forme parte dela despois do 28 de maio. Aquí está garantizado que haya un vocal do Partido Popular, un do BNG e un do Grupo Mixto. E se outro partido forma grupo, xa non está. Se o PSOE perde a alcaldía, tamén desaparece. Hombre, un pouco de improvisación si é, non, para traela hoxe, casi era mellor traela despois das eleccións. Nos vamos a votar por eso, porque nós, como di vostede, tamén queremos a transparencia. E o lógico é invitar que estén todos os grupos, pero basicamente por eso, non? Entonces, pues bueno, vamos a votar que non, porque xa digo, parece moi improvisación, pero nada máis, non teño máis que decir do asunto. Gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 5 do orden. No, dixen antes, este é o segundo. Dixen antes, primer turno. Nadie, pasamos ao segundo turno. Señores, moi ao turno do goberno, pero moi escuato, por favor. Sí. Señor secretario, a comisión, requisito obligatorio para poder continuar co expediente de municipalización da piscina, ten que ser os membros representativos da corporación municipal e dos grupos. En segundo lugar, alcalde, aquí non di José Ramón Romero, di alcalde ou concelleiro en quen delegue, sexa quen sexa, agora é Martiño. Se houbera cambio, sería outro, alcalde ou alcaldesa, representante do Partido Popular.
sería representativo do Partido Popular, aquí non se está designando as persoas, as persoas non se está designando, é dicir, con isto digo, este é un requisito obligatorio, que é representativo do conxunto da corporación, que para poder continuar ca municipalización das piscinas hai que facer este trámite. O que non apoie este trámite é porque non quere municipalizar a piscina. Ou ben porque non quere traballar, pudo vir a formar parte do goberno e impulsalo dende dentro, ou ben porque agora mesmo calquer cousa lle vale, calquer verborrea lle vale para paralizar esta gestión. Igual estás allanando o camiño para que poda chegar ao Partido Popular e nos meta unha empresa durante 25 anos. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 5 de municipalización, bueno, da creación da Comisión da Municipalización da piscina. Votos en contra? 10 votos en contra. Abstencións? 0. Votos a favor? 6 votos a favor, por lo cal non queda aprobado este punto número 5 do orden do día. Por favor, vamos a empezar co punto número 6. Vos lles pido rapidez, vale. Punto número 6, expediente 3067/2020, solicitude de adscripción da Casa do Mar de Cabo de Cruz a favor do Concello de Boiro. Primer turno de intervención. Sí, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Anunciar o voto a favor, estamos de acordo con este punto. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí, señora Suárez, ten a palabra. Sí, é que aquí, claro, a xente non atende e despois pasa o que pasa. No pleno pasado, o Bloque nunca dixo que non fose imprescindible a creación da comisión. É que xo expliquei, ademais, non quero volver a repetirnos. Cansámonos por activa e por pasiva de dicir que nós o que non queríamos é formar parte, nós non íbamos a sacarlle as castañas do lume a quen tuvo a valentía de abrir unha piscina sin saber como. Eso foi o que dixemos no pleno pasado. Por favor, vaya ao punto, vaya ao punto, por favor. Estou dicindo que vaya ao punto. Ao punto, non, porque aquí falase, pero gustaríame que o señor secretario explicase si... Non estamos xa nese punto. A ver, por favor, estamos no punto, por favor, vamos ao punto número 6. Venga, despois ten o turno de preguntas ao final do pleno e fai as preguntas pertinentes, por favor. Venga, tú, vaya ao punto. Vale, perfecto, a favor. Moitas gracias. Señor Treus, ten a palabra. Boas tardes, gracias, señor presidente. Vou a ser breve. Vou a dar conta en este punto que se entende que é importante para Boiro e especialmente para os veciños de Cabo de Cruz sobre os pasos e procesos que realizamos e que rematan hoxe coa solicitude de adscripción da Casa do Mar de Cabo de Cruz a favor do Concello de Boiro. En primeiro lugar, como antecedente, no ano 1930 o Concello de Boiro adquire un inmoble conocido como a Casa do Mar de Cabo de Cruz e no ano 86 cédello ao Instituto Social da Marina por preto de un mínimo de 30 anos. No ano 2016 estarían cumplidos eses 30 anos de cesión. Por lo tanto, no ano 2019, nada máis colla posesión este goberno, comeza a traballar para solicitar a devolución do espacio, xa que se habían cumplido eses 30 anos mínimos. Sin embargo, este feito non era posible. Esta devolución, pois, parte das funcións que realizaba o Ministerio en este inmoble cedeullas a sí mismo á Comunidade Autónoma de Galicia. Por lo tanto, isto xeraba un problema xurídico bastante difícil de resolver entre tres administracións diferentes. A partir do ano 2020 continuamos traballando e pedimos a reversión do inmoble. Sin embargo, continúa existindo un consultorio médico. Sí que é certo que a raíz do COVID non existía unha actividade real, pero burocráticamente no papel sí que seguía existindo. Por lo tanto, puxémonos a intermediar entre administracións públicas, o Ministerio por un lado e a Comunidade Autónoma por outro, e rehabilitamos un espacio do Centro Social de Cabo de Cruz para que, unha vez se recuperase con normalidade e existisen facultativos suficientes dentro do Servicio Galego de Saúde de Atención Primaria, ese consultorio podería volver tanto a ese espacio novo rehabilitado do Centro Social de Cabo de Cruz ou a unha Casa do Mar xa municipal e xa rehabilitada. A maiores,
destas trámites. Foron moitas as conversas co responsables do Instituto Social da Marina, daqui de Boiro, de Vilagarcía, a nivel provincial, e incluso unha pequena conversa co señor ministro. A finais do ano 2022 comezamos a traballar na redacción dun proxecto de rehabilitación da Casa do Mar. E en xaneiro do ano 2023 o Consello de Ministros aproba un novo Real Decreto, unha nova norma que nos abre unha porta definitiva á recuperación do espacio. O Consello de Ministros aproba por Real Decreto unha nova ferramenta xurídica que é a ascripción. É un procedimento máis sinxelo, con menos procedimento, máis áxil, rápido e eficaz que permite, ao igual que a cesión, a xestión dun inmoble, o uso dun inmoble axeno á Seguridade Social. Así, hoxe solicitamos ao abeiro desta nova normativa a ascripción e enviamos o proxecto tamén de rehabilitación. Estamos tamén solicitando a ascripción e aprobando ese proxecto. Finalmente, o primeiro que fixemos foi realizar un oficio da alcaldía solicitando este procedimento, pero indícanos que, dentro da Tesorería General da Seguridade Social, que para darlle unha maior conformidade a este proceso, que é novo a nivel de España, debe ser aprobado polo Pleno da Corporación, por iso ven este punto aquí hoxe. Ata aquí chegamos con sudor e con lágrimas ao punto que nos trae aquí hoxe, a ascripción da Casa do Mar de Cabo de Cruz. Este trámite que hoxe levamos a cabo, esta votación é importante para Boiro e efectivamente tamén moi especial para Cabo de Cruz, pero tamén é importante para España porque sería a primeira ascripción desde a aprobación desa nova normativa en enero do ano 2023. E considero que isto é un bo exemplo de que fala ben de Boiro o feito de que en España comecemos ca Casa do Mar de Cabo de Cruz. E considero tamén que este é un exemplo máis de que este goberno de ano 2019 ata hoxe traballa por Boiro, polo avance de Boiro e polos veciños de Boiro. Esta é a mostra que coste o que nos coste, este alcalde e este goberno saca as cousas para adiante. Simplemente, e para rematar, con isto solicitamos unha ascripción da Casa do Mar, dun inmueble. Os concelleiros do BNG entendo que non o consideran o suficientemente importante para os veciños. Simplemente lle pido ao BNG e ao resto de concelleiros e concelleiras da corporación que, máis alá das cores políticas, mostremos de forma unánime en representación de toda a sociedade boirense que estamos xuntos na recuperación da Casa do Mar de Cabo de Cruz e que lle mostremos ao titular do Ministerio de Inclusión e Seguridade Social, o señor ministro, é a última persona que en instancia debe aceptar e asinar esta ascripción. Por lo tanto, pídolle o voto unánime a favor da recuperación da Casa do Mar de Cabo de Cruz. Nada máis. Muchas gracias, señor Treus. En primer turno, sí, ten a palabra, señor García Díaz. Seré breve. En canto á adscripción de la Casa de Mar, vamos a votar a favor. E tamén aprobaremos o proxecto básico de adaptación do edificio da Casa do Mar para uso sociocultural, para iso teño o noso voto a favor. En canto ao punto anterior, señora Dores, é que o PSOE non estaría representada se perde a alcaldía, se teñen que estar representados todos os grupos. Foi o que dixen eu, que hasta debía asegurarse que o PSOE, xa que está aquí ahora mismo, tuvera un vocal, e non está garantido. Si leo o punto anterior, que é o que lle quería decir, e se cabrea todo e contesta tal, e eu estaba explicando que o PSOE non ten garantido a partir do 28 de maio estar nesa comisión. Está clarísimo, moi ben. Finalizou, sí. Moi ben, segundo turno, pasamos ás votacións. Pasamos ás votacións, si lle parece. Venga, vamos a votar o punto número 6 do orden do día. Votos en contra? 0. Abstencións? 0. Votos a favor? 16 votos a favor, por lo cal queda aprobado esa adscripción da Casa do Mar de Cabo de Cruz. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7. Sí. Pues sí. Bueno, nada, perdón. 15 votos a favor, es igual. No, tranquilo. 15 votos a favor. Muy bien, punto número... Sí, no. 15 votos a favor. Vale. Muy bien, empezamos co punto número 7 do orden do día. Expediente 1816/2023, proposta da Alcaldía para solicitar que se adique un día das letras galegas a don Ramón Martínez López. Non sei se eu creo que isto... Sí, bueno, se quere facer... Sí, pois empezar, pero facemos o primer turno de intervención logo. Señora Torrado, ten a palabra. Alguén quere ver turno, non? Ten a palabra.
Por favor, sea breve, vale, gracias. Bueno, eu nesta moción pois agradecer a impulsora, ao colectivo que impulsou esta moción, que é a Asociación Cultural Barbantia e máis un grupo de xente que documentou esta proposta para podela traer aquí. Don Ramón Martínez López, un ilustre boirense que forma parte da nosa historia, que foi un persoeiro importantísimo no ámbito galego pola súa trayectoria profesional, que ademais boirense, que ademais traballou polo país, que traballou pola cultura galega, que traballou pola dignificación do pobo galego. É importantísimo que a Corporación Municipal pois respalde de xeito unánime pois esa demanda da Real Academia Galega para que dignifiquen a Ramón Martínez López como membro, como un día das letras galegas ao seu nome. Menuda potencial sería poñer a un boirense este distintivo tan importante para a cultura galega. Sen máis, ademais, creo que durante este tempo fixemos un importante traballo, tamén a finales de ano tamén se fai facer xornadas conmemorativos precisamente porque fai 100 anos da creación do Seminario de Estudios Galegos, que foi Ramón Martínez López un dos impulsores daqueles xóvenes que impulsaron ese seminario e que tanto ten aportado ao noso país, e que mellor de outro xeito que tamén incluíra dentro do proxecto de recuperación da memoria do pobo que estivemos impulsando e na que se puxo tamén en valor a figura de Ramón Martínez López. Creo que isto é unha proposta moi importante para o pobo de Boiro, moi importante para a cultura e para a memoria do noso pobo e que agardo que sea respaldado polo conxunto da corporación. Gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ¿no? Señora Utiral, ten a palabra. Sí, moi brevemente, porque entendo que será apoiada por toda a corporación. Simplemente agradecer á Asociación Barbantia esta proposta que nos fixo hoxe traer aquí. Evidentemente estamos orgullosísimos de poder solicitar e instar que sexa recoñecido don Ramón Martínez López de alguma maneira como no Día das Letras Gallegas. Eu simplemente quería ler o acordo porque así mo pediron e creo que de recibo. O Pleno do Concello de Boiro solicita da Real Academia Galega que o nome do ilustre veciño don Ramón Martínez López sexa proposto para ser homenaxeado nun Día das Letras Galegas cando a propia Academia considere oportuno. Paradigma de investigador, defensor e divulgador da cultura galega, escribiu unha gran páxina da historia na defensa e investigación da nosa cultura, por o que creemos que é merecedor de tal honor. Creo que este acordo que acabo de ler pode resumir brevemente o que significa para nós que se adicara un día das letras galegas a don Ramón Martínez López. Este ano é o centenario celebrase o centenario e estamos traballando desde o Departamento de Educación co Museo do Pobo Galego para traer unhas xornadas nas que se recorde a don Ramón Martínez López e estamos moi orgullosos de que contaran con nós e se acordarán de nós para a elaboración non solamente de que se fagan aquí, como é de recibo, sino para a elaboración desas mismas xornadas traballando cos nosos centros educativos, que é algo moi importante para nós. Moitas gracias. Primer turno, señor García Díaz, ¿no? Segundo turno, ¿no? Pues vale, muy bien. Pasamos a votación de este punto. Vale. Pues nada. No, es que como dijo... Vale, segundo turno. Tenga palabra. Me dijiste primer turno. Nada, nos anunciar que vamos a votar a favor. Eu creo que que algo merecido, entonces, como xa dixeron os compañeros de corporación, debo que toda a corporación por unanimidade o apoyemos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Muy bien, pues ahora sí pasamos a votación deste punto número 7. Votos en contra, 0. Abstencións, 0. Votos a favor, 16. Ahora sí que son 16. Muy bien, moitas gracias. Muy bien. Pasamos ao punto número 8 do orden do día, que é o expediente 2015/2023,
Resolución, recursos potestativos de reposición contra a aprobación definitiva do inventario municipal de bens. Primer turno de intervención. ¿No? Sí, señor Ruiz. Sí, ten a palabra o señor Ruiz. Gracias, señor presidente. O Pleno do Concello, en sesión celebrada o 21 de setembro do 17, acordou resolver as alegacións presentadas á ratificación do inventario municipal aprobado de xeito inicial na sesión plenaria do 28 do 7 do 16 e aprobar definitivamente o inventario. Dentro do plazo concedido, ao efecto, presentáronse 7 recursos de reposición. A proposta que traemos a Pleno é estimar 2 dos recursos en base aos informes técnicos que os acompañan e desestimar os outros 5. Muchas gracias. Segundo turno de intervención. ¿No? Pasamos a votación. De este punto, votos en contra, 0. Abstencións, 7, 10. 10 abstencións, votos a favor, 6 votos a favor, por lo cal queda aprobado este punto de orden do día. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 9, o expediente 4651/2022, distinguir a don José Beovide Arburúa, Padre Joseba, con nomento dunha rúa e o seu nombre renomeando a rúa carretera do Muelle, Lampón, por rúa Padre Joseba Beovide. Si les parece... Sí, bueno, simplemente que está aquí recalcando o secretario que xa se lles informou nas comisións informativas que este punto necesita maioría absoluta, entonces temos que ter 9 votos a favor para salir. Bueno, este é uns escritos que unha proposta que fan veciños de Escarabote e bueno, non sei se alguén quere intervir. Sí? Ten a palabra, señor Fajardo. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois con data 13 de setembro do ano pasado, José Manuel Muñiz Ríos, presidente da ETENAPE, José Manuel Maceiras Chouza, patrón de pesca de altura xubilado, Marcelino Sánchez Somoza, párroco de Lampón, e Manuel Agarelo Blanco, contramestre xubilado, en nome dun grupo de veciños e veciñas de Escarabote, parroquia de Lampón, formularon unha solicitude ao Concello de Boiro para que se realizara un acto de recoñecemento público dedicándolle unha rúa a José Beovide Arburúa, coñecido popularmente como Padre Joseba. Unha das principais fontes de emprego da clase traballadora do Concello de Boiro entre os anos 50 e 70 procedía das flotas pesqueiras de Vigo, a Coruña e da Pisbe de Pasajes, País Vasco. Segundo figura en diversa documentación municipal e de público coñecemento. A pesca do bacallau, efectuada en augas de Terranova, tivo unha importancia relevante na economía do municipio, especialmente en localidades como Escarabote, donde existían un número elevado dos denominados bacaladeiros. Unha vez realizadas as correspondentes indagacións a través das fontes bibliográficas, hemerográficas e orais disponibles, débense ter en conta os seguintes méritos de José Beovide Arburúa, popularmente coñecido, como decía antes, por Padre Joseba, Guipúzcoa, 1937, crego e capelán do Apostolado do Mar, dos pescadores españois en Terranova, a hora de avaliar a posibilidade dunha homenaxe por parte do Concello de Boiro. A súa traxectoria de máis de 20 anos, entre 1966 e 1990, como capelán da flota bacalladeira nos portos de Sant Pierre, de Miquelón e Sant John's, en Terranova, situados no Atlántico noroccidental fronte ás costas canadienses de Terranova, onde recalaron e recibiron as súas atencións materiais e apoio un crecido número de mariñeiros boirenses, particularmente do núcleo de Escarabote, que integraban o colectivo galego maioritario naquelas poboacións. O seu firme compromiso coas reivindicacións dos nosos mariñeiros en Terranova e a defensa da súa dignidade como persoas e traballadores durante o tempo en que permaneceu embarcado entre 1966 e 1974. Compromiso que o levou a defender firmemente ante os armadores a mellora das infrahumanas condicións laborais que soportaban, o que lle suporía a prohibición de embarcarse durante o ano 1968 como represaria do sector de armadores. A súa contribución á modernización dos estándares de vida dos traballadores da flota de gran altura
e, polo tanto, dos centos de mariñeiros do Concello de Boiro nas augas de Terranova. Os lazos emocionais que teceu coa cultura e idioma de Galicia, a partir dos seus antecedentes familiares e as súas relacións cos mariñeiros galegos en Terranova nos seus 24 anos de servizo naquel lugar. O afecto e o recoñecemento dispensado pola colectividade mariñeira de Escarabote en particular e do Concello de Boiro en xeral polo seu labor á frente do apostolado do mar. Eu teño que decir que tive a gran sorte de conocer personalmente ao Padre Joseba, porque eu tuve unha etapa da miña vida que tamén fun mariñeiro de Terranova a moita honra. Sempre é grato poder atoparte no camiño da vida con persoas que tanto aportan á humanidade. Este home atesoura unha calidade humana extraordinaria. Calidade e cualidades que o fixeron tan querido polas persoas que, igual que min, poideron coñecelo. Por todo elo, pido o apoio desta corporación para que se poida dar trámite a esta merecidísima homenaxe. Moitas gracias. Moitas gracias. Alguén, segundo turno? Sí? Ten a palabra, señora Torrado. Marcos, cierra. Perdón. Bueno, eu que son de Lampón e que ademais precisamente son filla de mariñeiros, son filla deses homes que iban ao bacallau, eu que ademais coincide que meu pai tamén tivo a opción de compartir pois barco con este señor, que se hai algo que recordo que dende pequena me indicaban e me falaban cousas moi boas deste señor, que os recordos que ten meu pai en particular desta figura e do que representou o Padre Joseba para o mundo dos mariñeiros que se adicaban ao bacallau durante todo este tempo era moi bo. Son recordos que me teñen trasladado, que non os vivín en primeira persona, pero sí a través de familiares, e que ademais deixaba claro a capacidade que tiñan de defender precisamente que as melloras nas calidade de traballo, na calidade de vida que estes homes vivían durante tanto tempo embarcados nas mareas que realizaban. Eu, ademais, creo que calquer persoa que adica parte da súa vida a defender e mellorar as calidade de vida das persoas traballadoras debe ser dignificada, teña alzacuellos, teña corbata, teña unha funda de traballo. Creo que calquer persona que ten demostrado ese currículo e esa implicación con un colectivo profesional, con un colectivo de traballadores e nun traballo tan duro como é o traballo de mariñeiro de altura, creo que é digno de merecer e de recoñecer por parte da corporación. Se iso a maiores se une, que son os propios veciños, o propio colectivo de mariñeiros os que propoñen esa designación, pois o que é lóxico é que podamos responder da mesma forma como corporación municipal apoiando esta iniciativa que dende logo vai a ser moi ben acollida polos veciños e as veciñas da parroquia de Lampón e en particular de Escarabote, que son unha maioría de homes daqueles tempos que tanto teñen coñecido a este señor e que tanto lle agradecen a súa implicación na defensa da calidade de vida do seu traballo. Gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Segundo turno. Gracias, señor presidente. Ben, nós, polo que vimos no informe, o máis destacado é a defensa que fixo da dignidade dos traballadores e a defensa das súas condicións laborais. Consideramos que iso que está moi ben, pero tamén é mérito de outras moitas persoas que tamén loitaron por a dignidade de traballadores e pola defensa das súas condicións laborais e que nunca tiveron ese recoñecemento. En canto ao afecto, que é o seguinte que se destaca no informe, en canto ao afecto, os lazos emocionais coa xente de Escarabote en Terranova, non o dubidamos, considerámoslo moi positivo,
pero mellor era cuestión de que o propio colectivo lle fixera unha homenaxe, que non sei se a fixo xa. Porque, claro, parécenos que cambiarlle, renomear, como hai que facer, renomear, como ven na proposta da alcaldía, a rúa coñecida como Carretera do Muelle, co que eso non significa, parécenos pois máis identitario coa cultura mariñeira, a Carretera do Muelle, así, un título, parécenos que conecta máis coa idiosincrasia que temos como pobo, e o muelle ou o peirao supón un elemento, un símbolo da profesión de moitos traballadores e traballadoras do mar. Entón, ter que cambiar, ter que renomear esa rúa co que supón Carretera do Muelle de identidade coa nosa forma de vivir, coa nosa forma que temos como pobo, por a do padre Joseba, e nós tamén preguntamos, e que non sabemos moi ben cal foi o criterio para escoller esta rúa e non outra. Por certo, que moitas veces nos achacou que non falábamos nas comisións informativas, preguntei cal era o motivo por que esta rúa e non outra, e non me souberon explicar. Tampouco o colectivo, o mellor as persoas que saben, ou falou o colectivo directamente con elas e por eso o saben. Con nós o colectivo non falou directamente, a información que temos sobre este home é o que nos achega de documentación a través das comisións informativas e do informe ao que me refiren antes. O mellor para nós o informe é por ter que cambiarlle o nome a unha rúa que xa o ten, que nos parece máis identitario, pois non o consideramos suficiente. E xa digo, os promotores da proposta tampouco non lo explicaron. Evidentemente non temos nada en contra, pero ímonos a abster. Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Fajardo, ten a palabra. Segundo turno. Moitas gracias. Pois, en contestación á compañera Raquel, foron os propios solicitantes da homenaxe, os que nomeei antes, os que elixiron a rúa. Eu entendo que é unha rúa moi indicada para este caso, para este señor, porque a Carretera do Muelle ten moito que ver co mar e creo que está perfectamente justificado. Ademais, repito, foi o seu propio desexo destas persoas. Gracias. Gracias. Segundo turno, se ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor presidente. Nos imos apoiar esta proposta. E nada máis, eu estou falando principalmente co señor cura párroco, e faloume maravillas deste hombre, e parece ser que, como xa dixo algún compañeiro corporación, que a súa labor humana era máis que loable, pois creo que merece que teña denominación esa calle, nada máis. Moitas gracias. Pois eu, efectivamente, igual que a señora de Estorrada, pois son neto dun mariñeiro de Terranova e desde crío escoitei falar sempre na miña casa ao padre Joseba, non só a meu abuelo, senón a meus tíos, incluso a meu pai, que tamén coincideu porque tuvo unha época de xoven que tamén foi a Terranova, e vos podo asegurar que ese señor fixo un traballo encomiable polos mariñeiros, non só de Escarabote, tamén de Cabo de Cruz, de Boiro, e creo que de todos os galegos hasta Vigo. E creo que de xustiza, e creo que é unha boa idea que estes veciños e estes mariñeiros propoñan o nome desa calle e elixiran tamén, como non pode ser de outra maneira, esa calle que vai hacia o mar. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 9 do orde do día. Votos en contra, 0. Abstencións, 2 abstencións. Votos a favor, 15 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto. Sí, está. Sí. Por lo cal queda aprobado este punto número 9. Vale, gracias. Moi ben, pois agora vamos a pasar xa ao punto número 11 do orden do día. O punto número 11, o expediente 1980/2023, moción do Grupo Municipal ICE Boiro Mixto sobre a falla de seguridade cidadá no Concello de Boiro polo conflito ca Policía Local e o señor alcalde. Primer turno de intervención. Sí. Señor Antonio, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno,
Desde fai meses, máis do que sería aconsellable, o pobo de Boiro encóntrase con unha gran maioría da policía local de Baixa, motivada polo estrés que lle causa a incapacidade e impotencia de negociación co señor alcalde para chegar a acordos que melloren a situación laboral do corpo. Das promesas iniciais pasaron a unha guerra aberta, onde os perxudicados están a ser os veciños de Boiro. Fai unhas poucas datas, unha xollería da localidade foi asaltada a plena luz do día, a súa dona inmobilizada e ameazada, levando un botín de xollas de uns 60.000 euros, según a prensa. Os desmás da noite, as pelexas, o trapicheo de sustancias non recomendable, así como o incremento de pintadas nas paredes deste concello. Hoxe, que me comunicaron tamén que habían roubado un local de hostelería, a famosa basura ciscada por aí. Bueno, según nos traslada a veciñanza, mentras que o goberno local é incapaz de solventar unha situación que perxudiza a todos os veciños. Esa falta de diálogo quedou reflexada cando, nun pleno, o señor alcalde impideu a un membro do colectivo da policía local facer uso da palabra cando o había solicitado, para explicar o motivo do desencontro ca mesma. Por todo o exposto e ante a grave situación de inseguridade cidadá que está a causar a falta da policía local nas nosas rúas, Iniciativa Ciudadá propón neste pleno que se adopte o seguinte acordo. Instar ao alcalde do Concello de Boiro a que faga as xestións correspondientes para acadar un acordo ca policía local, para que o servicio volva a prestarse ca normalidade que os veciños se merecen. Eu quería preguntarlle tamén, a parte desta exposición, hoxe me pasaron unha información de que estes días termina o contrato dos auxiliares de policía. Creo que hasta o mes de xulio, polo menos, non volve a haber auxiliares. Co cal quedan 4 policías. Isto quere dicir que só haberá gardas pola mañán. Eu quería saber, polas tardes e polas noites, haberá alguén? Se me pode contestar. Sí, vale. Non se preocupe que máis tarde lle contesto. Simplemente eso. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí, primeiro turno de intervención. Sí, señora Suárez, ten a palabra. Este tema xa veu a pleno, fai uns meses, por desgracia seguimos na mesma situación. Pensamos que é necesario que o conflito que existe entre o señor alcalde e a policía local pois se solucione, que se senten por fin deixando caprichos de lado e poidan chegar a un acordo para que Boiro teña o servicio como é debido da policía local e evidentemente pois como xa fixemos, xa manifestamos da outra vez, pois imos a votar a favor. Gracias. Moitas grazas. Señor Treus, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Boas tardes. Estuve pensando moito o que intervir aquí en este punto e, desde logo, creo que cheguei a varias conclusións. Por aquí pasaron moitas persoas, concelleiros e concelleiras, alcaldes, e moitos deles deixaron un nivel, unha categoría e unha altura, un rigor, unha sabiduría, e para contribuir a precisamente eso, para contribuir ao debate, para contribuir aportando rigor, todas as propostas e intervencións da maioría dos concelleiros e concelleiras veñen acompañadas de datos, de estadísticas, de feitos comprobados e de veracidades. Porque frente ao rigor e a categoría e o respeto e a convivencia que buscamos a maioría de nós, as súas propostas, señor García Castro, son todo o contrario. A vostede dalle igual todo. Ven aquí, di unhas palabras, non se entera nin da mitad para a casa. E, sinceramente, cada vez que leo as súas mocións, e especialmente esta, dame vergonza. Nas súas mocións non hai datos, non hai calidade, e neste caso, na moción que trae a este pleno, hai falsedades, mentiras, faltas de rigor, de educación e de mesura.
Levo varios plenos preguntándolle si é vostede quen escribe as mocións, porque especialmente esta ou é insolvencia ou mala fe. E non me gustaría aceptar que quen escribe isto está aquí sentado. Nesta moción que presenta falase de que partes dos policías locais de Boiro se atopan de baixa por estrés. En primeiro lugar, por que ten que nomear a ninguén? É unha presunta situación. É unha completa falta de educación e de respeto. E quizáis non o sabe, pero cando un traballador colle unha incapacidade temporal, unha baixa, é unha cuestión personal entre o traballador e o facultativo, entre o traballador e o médico. Agora, de feito, nos partes de baixa, non aparecen as razóns pola cal se solicita a mesma, a esa baixa, guardando así a privacidade entre as persoas. Neste caso que vostede manifesta, que di que é o estrés, temos, ademais, un artigo publicado na Voz de Galicia de 17 de setembro de 2022, donde algúns policías locais de baixa fan constar que as súas baixas prescritas por médicos do Servicio Galego de Saúde débense a operacións oculares, falanxes de dedos rotas, intervencións por trombosis, inminentes artroscopias de xeonllos. Polo tanto, o que vostede pon e di é mentira. E non porque o diga eu, sino porque os propios funcionarios fixeron mención ás razóns de por que están de baixa. Polo tanto, quen minte? En segundo lugar, na moción fai constar que esa falta de diálogo, que a falta de un suposto diálogo quedou reflexada cando o señor alcalde lle prohibeu falar a un membro do colectivo da Policía Local. Bueno, levamos toda a legislatura gravando os plenos, polo tanto, pode dicirnos cando ocorreu eso? Porque é absolutamente falso e aí están os vídeos para velo. En terceiro lugar, fala, señora García Raquel, xa me interrompeu no punto anterior, creo que todos somos moi respetuosos con vostede e vostede co resto non. Estamos no último pleno, polo tanto, un pouco de calidade e decencia, agradeceríamos a todos. Como decía, en terceiro lugar, fala vostede dun roubo, dos desmás da noite, de pelexas, de trapicheo. Escríbeo vostede ou escríbenllo outros sin aportar datos, nin aportar feitos, nin aportar certezas. Bueno, pois eu vou a responder que en Boiro temos o privilexio e a suerte de contar cun puesto principal da Guardia Civil donde 60 axentes traballan os 365 días do ano, as 24 horas, para salvagardar a nosa seguridade, a nosa liberdade e os nosos dereitos. Por lo tanto, isto que vostede afirma, insinuar que non se fai nada, desprestixa a unha institución como a Guardia Civil. Os únicos, de feito, forzos e corpos de seguridade do Estado en Boiro. Pero que, ademais, está desprestixando a aqueles policías locais en activo que están no servicio activo todos os días no Concello de Boiro. E frente a vostede, eu doi as gracias por estar aí e por traballar por Boiro. Finalmente, en cuarto lugar, e vou a responder con datos, o que vostede precisamente non aporta cando di unha grave situación cidadán. Segundo datos publicados polo Ministerio do Interior do Goberno de España, as tasas de criminalidade no Concello de Boiro reducíronse do ano 2019 ao ano 2021, pero que as últimas dos ano 2021 ao 2022, as últimas que temos correspondentes ao ano 2022, reducíronse a tasa de criminalidade en máis dun 10%. Son das máis baixas desde o ano 2006. As fechas nas que Boiro e Carballo tiñan os índices máis altos da provincia. Eses datos son públicos, pode comprobalos. A maiores, en relación coa aportación deste goberno municipal á contribución do mantemento, da seguridade e do tráfico. No ano 2021, este goberno local convocou 4 novas plazas para policías. Creáronse tantas plazas para policías neste goberno que nos últimos 15 anos, e especificamente do período 2006 ao 2019. Dito todo isto, creo que queda claro por que lle falta rigor, xa que non aporta nin datos nin veracidades, por que lle falta educación, xa que desprestixa aos forzos e corpos de seguridade do Estado, á policía local, a este goberno, e fai unhas suposicións sobre o estado de enfermidade de funcionarios desta casa. E queda claro tamén por que falta a verdade, porque é moi sinxelo comprobar que vostede minte. Eu solo espero que deixe de intoxicar, porque flaco favor lle fai vostede á súa formación política, aos votantes de ICE Boiro, a este pleno e ao conxunto do Concello de Boiro. Finalmente,
Quero deixar conta de que hoxe é o último pleno público da legislatura e, lamentablemente, teño que reconocer e recordar que nas súas intervencións, desde que vostede colleu a acta de concelleiro hasta este momento, non vimos nunca unha proposta correctamente elaborada, non vimos nunca algo pasable que reter das súas intervencións. E xa para finalizar, pareceme importante tamén facer mención ao seguinte. Comparando a nosa provincia, datos públicos do Ministerio do Interior, a provincia da Coruña, co resto de provincias de España, e son 50, segundo datos de criminalidade do Ministerio do Interior no ano 2021, a Coruña foi unha das provincias cun importante número de delitos de odio por razóns ideolóxicas. Foi unha das maiores de delitos por racismo e xenofobia. E foi tamén unha das maiores de delitos de odio por razón de orientación e identidade sexual. Por lo tanto, só lle pido que estos son argumentos para traballar pola convivencia, polo rigor e pola mesura. Rexeitemos este tipo de mocións que vostede trae xa de falsedades, que o consiguen todo o contrario. Eu non sei se para vostede ser concelleiro é para vostede algo sin importancia, se lle queda grande ou se lle queda lonxe. Pero, dende logo, así, con estas formas, non vamos a ningún sitio. Moitas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Sí, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, vou tratar de ser moi breve, ainda non estou de todo recuperado, pero bueno, non quero deixar de intervir en este punto, polo menos, porque bueno, coñezo bastante a situación, e a verdade é que, en fin, non vou a entrar a valorar xa demasiados aspectos da moción de ICB, pero hai algunhas cousas que sí me chaman a atención, non? Defender que non hai unha actitude de negociación por parte do Concello non se corresponde que realidade. Iso non é así. É un argumento que non ten ningún peso. Ningún peso. Iso non pode decirse, porque é máis. Houbo invitacións a que asistiran a reunións as que non acudiron os axentes que están protagonizando esta protesta encuberta, porque eu creo que as cousas hai que chamalas polo seu nome. Da mesma maneira que creo que cando falamos de que o pobo de Boiro está sendo perxudicado por unha situación que se deriva pois da ausencia destes axentes da policía local, eu creo que eu creo que ten unha parte de razón, pero non enfoque, porque sí que hai un perxuicio. Hai un perxuicio a todos aqueles que de algún xeito se comportan dunha maneira honesta co noso sistema, que non tratan de parasitalo ou de defraudalo. E aquí eu non podo facer unha acusación que vaya en ese sentido, pero desde logo o que parece é que cada vez que alguén ten oportunidade, e por certo tuveron de facer algún comentario, de facer intervencións en algún pleno, incurriron en unha serie de contradicións que o que pon de manifesto é que, de verdade, toda esa serie de incapacidades que de algún xeito alguén acredita que teñen para non asistir, non acudir ao seu posto de traballo, pois canto menos nos levan a desconfianza. Hombre, decir que unha persoa ten que ter unha baixa por unha inminente artroscopia de rodilla, non sei, tanto como pedir unha baixa por diferido, non? O sea, é que me vai a doer a próxima semana vou ter un dolor de cervicales e me espida vostede unha baixa por que? Ou me vai a doer ou me vou a facer unha radiografía ou me vou a facer unha prova diagnóstica ou do tipo que sea, pero con carácter preventivo. O sea, bueno, en fin, é discutible. En calquer caso, para rematar, o que non me parece aceptable, e non o vou a aceptar nunca, me dá igual que sea o colectivo da policía local, que sea o colectivo dos enterradores, me ten sin cuidado. O que non vou a aceptar nunca é a chantaxe como ferramenta de negociación. Non a vou a aceptar nunca. Se alguén cree que esa é a fórmula que vale utilizar para defender os intereses, os persoais, os de calquer colectivo, os de quen queira que sea, conmigo non vai a contar.
porque non a acepto, así de claro. E non a aceptei nunca, non a acepto agora, espero non aceptala xamais. Gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio, segundo turno, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde, señor presidente. O concelleiro Raúl xa non é a primeira vez que, bueno, quere desprestigiarme, pero non só a min, sino a outros compañeiros, ca súa petulancia. El sí que é un verdadeiro maleducado. Pero, bueno, usted me dice que na miña moción, que non hai rigor, que faltan datos, que faltan tal. Eu, unha das cousas que lle fago hincapé na moción é a falta de negociación entre o señor alcalde e o corpo de policía para chegar a acordos. Iso podo entender, non? Quere datos? Bueno, vamos a ver, voulle a dar datos. Mire, no mes de outubro, o Xulgado do Contencioso Administrativo de Santiago de Compostela admiteu a trámite a denuncia do corpo da policía que lle presentou por negar o direito dos seus membros á negociación dos seus calendarios de traballo. No mes de xaneiro, este mesmo xulgado lle requireu a vostede a que aportara unha serie de documentos que a día de hoxe vostede fixo caso omiso ao xulgado e non remiteu ninguna documentación. Mire, hai unha carencia de acordo regulador. Os 26 funcionarios do Concello, entre os que se atopan os 9 membros da Policía Local, non teñen un acordo regulador das súas condicións de traballo. Pola contra, os 111 traballadores con contrato laboral si teñen convenio colectivo e vostede ten a desfachatez de presumir na prensa que vai consolidar 111 postos de traballo, cando, en realidade, é unha obriga da Unión Europea, que xa debería ter levado a cabo moito antes. Mire, as funcións, no mes de decembro, neste pleno, aprobouse unha moción co voto a favor, incluído do alcalde, para que o secretario municipal informara que había unha serie de funcións que non lle correspondía realizar á Policía Local. Este informe creo que xa leva máis de 2 meses feitos. Aí está o señor secretario para confirmalo. E vostede aínda non nos achegou unha copia, nin aos partidos da oposición, nin á policía. Mire, en canto ás horas extraordinarias, que é polo que se queixan este colectivo, os membros do corpo da policía seguen sin cobrar as horas extraordinarias que lle debe dende o mes de xullo. Solicitaron un informe sobre cal debería ser o precio da hora extraordinaria, pois veñen a traballar cando os chaman por menos do que establece o convenio do persoal laboral e vostede non lle facilita dito informe. En canto aos presupuestos que trouxo, o capítulo 1 dos orzamentos que hoxe presentou ao Pleno ao seu debate e aprobación, pese a que vostede intentou presionar aos seus membros, tampouco conta co apoio do Comité de Empresa como órgano de representación de todo o personal do Concello, non só da Policía. Mire, vamos a facer unhas peticións, señor Romero. Pídolle que delegue as competencias da Policía noutro concellero ou nombre un interlocutor consensuado coas demais forzas políticas, pois é posible que o seu paso polo corpo da policía enturbe as decisións que vostede toma. Así mesmo, pídolle aquí e agora que de non delegar as súas competencias ou non poñer solución a este conflito pola súa falta de talante, faga público diante deste pleno o compromiso que vostede adquireu cos membros dos corpos da policía de aceptar o cambio de destino daqueles policía que soliciten. Mire, está claro que aquí hai un conflito. Chámelle vostede estar de baixa por estrés, aquí hai un conflito con usted, e que non está pagando é o Concello de Boiro. Está sufrindo. E non me fale usted de delincuencia, señor Raúl, vale? Porque, mire, voulle a decir, é que non é que tal, a Voz de Galicia sigue la oleada de robos de máquinas expendedoras por toda a zona de Boiro. Os vandalismos
fan pechar un negocio de Boiro. Pero usted que coño me está comentando? Usted é un neno pequeno, hombre. Usted vive na inopia. De acordo, señor Raúl? Moitas gracias. Gracias, señor García. Segundo turno. Señor García Dieguez, segundo turno. Sí, vale. Nada, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Ben, home, eu neste segundo turno xa non iba a falar, pero vendo o que escoitei, señor Treus, meterse na forma de traballar de outro grupo ou meterse na forma de traballar de outro concelleiro, iso tamén é unha falta de democracia, unha falta de respeto. E que me diga a min que teña decencia, cando en casi todas as miñas intervencións a vostedes se lle escoita na casa roñando constantemente, que hasta me preguntaron, tes unha mosca ao lado ou que pasa, que sempre están, que resulta hasta molesto, pois non me parece de recibo que me veña agora a min a pedir decencia. Por certo, este agora é o xa último pleno, non sei cando nos vai a pedir perdón. O de que non se lle falou, dígame unha vez que non se lle deixara falar aquí ou que se lle negara a palabra a Policía Local. Pois, mira, se quere, recordo eu, porque o recordo perfectamente como se fora hoxe. Nunha ocasión, aquí a colectivo da Policía Local tiña unha persoa pedida a palabra para intervir a finalizar o pleno, o señor alcalde negoulle a palabra, non lle deixou, ao que eu apelei e dixenlle, teñen a palabra pedida, e sabe que me contestou? Non cumplen os requisitos. Pero vostede apela ás cámaras. Por que apela ás cámaras? Porque usted sabe que o señor presidente corta a imaxe cando quer e dá por finalizados os plenos cando queren, pero eso foi así. O señor presidente non lle deixou falar ao colectivo da Policía Local nun pleno e a miña pregunta, a miña interpelación de que tiñan a palabra pedida, a resposta foi non cumplen os requisitos. Así que, por si usted non o recorda, lembro eu e digo que aquí moito falamos de mentiras e tal, porque cada un, claro, cada un conta a feira según lle vai nela. Nada máis, gracias. Moi ben, señor García Dieguez, ten a palabra. Segundo turno. No, vale, bueno, pues nada, vamos a dar un pouquiño de cordura a este último pleno. Mire, señor Antonio García, mire, hombre, o que non podemos o que non podemos é atraer aos delincuentes a Boiro, dicindo que non hai protección, porque temos, xa yo dixo o señor Treus, hai un corpo que se chama Garda Civil de Boiro, que está traballando moi ben e que está velando pola seguridade dos veciños e veciñas de Boiro, non como outros, vale? A xente está enferma, entón a xente ten que curarse, e cando se curen teñen que vir a traballar. Mire, non hai ningún conflito, non hai ningún conflito, mire, eu convoquínos por escrito, uno por uno, incluso naquel momento o representante sindical, vale, uno por uno, sí, mire, e o firmei o 25 de xaneiro, e estaban convocados para o luns 13 de febreiro ás 23 horas, ás 11 da mañán, e aquí está a ata da xuntanza, non apareció ninguno, aquí tiene el acta, ninguno. Vale, entonces, non teñen interés en arreglar nada. O que teñen interés é ir polas tabernas falando mal deste alcalde, metendo tal. Xa me advertiron que van a intentar que non sea o próximo alcalde, porque o están facendo campaña, bar por bar, porque están tan enfermos, están moi enfermos. Mire, que coincidencia, hombre, mire, presenta vostede esta moción o día 17 empezan a ocurrir cousas en Boiro, hombre, empezan a ocurrir cousas, pero bueno, xa están as denuncias, e vai haber sorpresas, pronto vai haber sorpresas, xa están investigando, non se preocupe, vai haber sorpresas, esperemos que os enfermos estén recuperándose na casa, vale, entonces, non... Vamos a deixar a policía, hombre, que se curen e que veñan a traballar. E eu, claro que, cando queiran, eu estuve reunidos, despois de non aparecer, estuve reunido con eles. E o que me dixeron é que van a intentar que non sea o próximo alcalde, vale? E falar mal de min, falando mal, vale? Eso é o que fai a policía local. E é unha falta de respeto aos compañeros que están traballando. Pero, oye, que se curen e tarde ou temprano tendrán que vir a traballar. Comparto o do señor Rodríguez, unha falta de respeto aos compañeros que están traballando, unha falta de respeto a usted, unha falta de respeto a toda a corporación e, sobre todo, unha falta de respeto aos veciños e veciñas de Boiro,
que se curen, que tomen a medicación que teñen que tomar e que veñan a traballar, que é o que teñen que facer, a traballar. E non se preocupe que Boiro está ben coberto pola Guardia Civil de Boiro, pero moi ben cobertas. Moitas gracias. Vamos a votar esta moción porque xa me estou quentando. Vamos allá. Votos en contra? 7 votos en contra. Abstencións? 0 abstencións. Votos a favor? 10 votos a favor, por cal queda aprobado. Vou a esperar a que veñan. Vou nos a convocar outra vez, home. Vou nos a convocar outra vez a ver si veñen desta vez. Moi ben, vamos coa actividades de control. 13, expediente 3843/2019, toma de razón do pase de concelleiro non escrito don Carlos Rodríguez Muñiz no abandono da formación política polo que conreu as eleccións municipais causando baixa no grupo mixto. 14, expediente 666/2023, dar conta da liquidación dos orzamentos do 22. 15, dar conta da resolución da alcaldía e ruegos e preguntas. Sí, vamos por orden. Deixenme coller a tomar nota. Sí, señor Antonio García, sí, diga. Moitas gracias, señor alcalde. Mire, quería facer un rogo. Quería que, a ver se pode tapiar a entrada á unitaria de Xito en Abanqueiro, porque temos chamadas de veciños, algunha denuncia desta xente que nos está comentando de que, bueno, aí está entrando xente, vale? E calquera día hai unha desgracia. Eu estuve ali caen cascotes na calle, as portas están abertas que pode entrar calquera, e eu creo que calquera día vai haber unha desgracia. Este é un rogo, e unha das preguntas é o expediente número 13 da toma de razón do pase de concelleiro non adscrito de don Carlos Muñiz Rodríguez Muñiz, perdón, sí. Por que se trae agora e non se trouxo no momento que se tiña que traer, cando el pasou da formación na que estaba? Me pode contestar? Suárez. Gracias, señor presidente. Eu teño un rogo na marquesina que está frente ao que era o Pataqueiro, indo para o Cabo do Cruz de Lía a man dereita. Non cumple coa accesibilidade, ten unha plataforma de cemento, xa o solicitamos por escrito que por favor que se arranxe, xa fai tempo e segue da mesma maneira, entón aí é imposible circular con un carriño, con unha cadeira de rodas, ou entón rogaría que se cambie esa situación. Teño unha pregunta, claro, como xa tiña de outras ocasións, pero como non chegamos a rogos e preguntas no outro pleno, en canto á tala de árbores que se fixo ali no paseo marítimo, xa fixemos unha serie de preguntas por escrito, na que xa o señor Treos nos relatou que foi a súa propia decisión como concelleiro de Medio Ambiente, porque para eles as árbores non tiñan valor nin patrimonial ou ambiental, pero non nos contestou a onde está a madeira, que pasou ca madeira. Gracias. Moitas gracias. Señor alcalde, respondo. Que? Perdón. Brevemente. Bueno, responde, veña. Moi ben. Aquí está o informe pertinente firmado por técnico forestal, que non son eu, bien, vale? Donde di que esas árboles tiñan uns problemas, polo tanto, taláronse, eu respondiño por escrito, e repito, dixenlle que eu, como técnico, non como concelleiro, como técnico, estaba de acordo con este informe. Moitas gracias. Venga, déalle. Muchas gracias. Yo quería hacer una pregunta. Los organizadores del maratón de fútbol sala, que se organiza todos los años en este concello, se viña organizando, presentaron o 5 de abril unha solicitud para o pabellón para poder organizalo. Presentou o 5 de abril, non han tido resposta e lle gustaría ter a maior brevedade porque esas cousas non se organizan en media hora. Nada máis. Gracias. Moi ben. Pois nada, sí, vale. Xa lle indiquei, temos unha baixa de personal en deportes e probablemente ese sexa o motivo que, como sabes,
ese técnico leva o que é a coordinación das instalacións deportivas. Moi ben, pois nada, pois moitas gracias e nos vemos pronto. Gracias, boa noite.